Ola e unha aperta a todos os celtistas e todas as celtistas ao longo do mundo. Son Antón García Fernández e falovos dende Martin, neste caso, no meu despacho na Universidade, no estado de Tennessee, dos Estados Unidos de América. Dou a benvida a unha nova emisión en directo do Bar Celeste, na que imos ter moito que comentar despois dese empate a 2 do Celta en Cornellá fronte ao Español, un Español ao que o Celta superou en case que todo, mesmo en goles, pero o VAR coa polémica, que realmente non é polémica porque xa se falou moito despois e agora hai quen está a comentar que, sen dúbida, o CTA xa dixo que ese gol tería que tería que ter sido legal, pero non foi legal e o Celta viu de Barcelona, dese partido fronte ao Español, cun punto no peto en troques de ter os 3 puntos que, dende logo, eu penso que merecía, porque para min este Español 2, Celta 2 está entre os mellores partidos do Celta de Vigo esta tempada, pero bueno, esta é a miña opinión, podes estar de acordo ou non, e imos comentar isto e moitas outras cousas cos nosos convidados, e xa vexo a xente, os regulares, como Jaime Soto, como Celtoia, como En Absoluto, que xa están a comentar polo chat. Por suposto, se estades por aí en directo no Bar Celeste, pois podes comentar, matizar, facer preguntas, apreciacións, etc. E imos comezar xa a presentar os nosos convidados, o meu amigo e cofundador do Bar, Fernando Rodríguez Estévez. Que tal, Fernando? ¿Qué tal, Antón? Buena tarde. Bueno, pues sí, lamentando un poco esa situación que se dio en el gol anulado a Borja, porque yo creo que es legal, luego daremos más detalles. Y nada, un punto que al final no es tan malo, además, porque mantiene al Celta ahí en la 7ª posición, con un margen respecto al 8º, que a estas alturas de la liga, la verdad, nadie lo esperaba, ¿no? O sea que cualquiera lo firmaría esto. Pois sí, realmente unha mágoa non conseguir máis, pero o Celta xogou moi ben este partido. Eu estou moi contento coa imaxe do equipo. Pregunta por aí Rubén Crispín, previa del PAOK? Pois sí, falaremos tamén un chisco dese partido entre semana que vai chegar en 2 días, este xoves na Europa League, PAOK de Salónica fronte ao Celta. E para falar disto tamén a actualidade do Celta, temos tamén preparado, penso que en Madrid, o noso amigo Martín González. Que tal, Martín? Boas, que tal? Sí, en 2 semanas as estarei por terras galegas. Vou poder ir ver a ida do partido europeo. Encántame. Conseguí un tiquete, mesmo sendo socio con carné celtista, sabedes que o estadio está sempre cheo. Pero bueno, imagino que por ser entre semana e ser ainda os 16avos, pois quedaban butacas baleiras cando acceden á páxina. Pero refires a volta, non, Martín? A volta do partido. Ai, perdón, sí, a ida non, a volta. Sen 2 días a ida. Que non me acostumbro ao feito de ter competición de eliminatoria en Balaídos, porque na Copa, bueno, xa sabemos o que pasa sempre. E nada, moi tranquilo, a verdade. Eu apostaba por un empate, certo que merecimos máis que o Español, que hubo polémica arbitral de por medio, que xa falaremos, imagino. Xa a xente está no chat aí bastante quente, con razón. Pero, bueno, como dices ti, Antón, moi bo nivel do xogo do Celta. Gustoume moito ver a Fer acompañando a Miguel Román. Merecido descanso para Ilaix neste 11 inicial. En xeral, un xogo propositivo do Celta, que está voltando ao seu ADN do ano pasado. Fixo moitas cousas ben, mantén a distancia co Español de un punto por debaixo. Eu estou bastante tranquilo respecto á Liga. E pareceme que o estado de forma de Borja, que volta a estar ben, e parece que Jutgla, que parece que podemos recuperar pa causa, é moi importante de cara a estas eliminatorias europeas. É o tramo de tempada no que queres que os teus arietes están coa flecha para arriba. Así que, bueno, eu bastante confiado para estas semanas. Sí, bo partido de Jutgla, e ademais gol, cousa que é importante para a súa confianza. En Vigo está tamén o noso amigo celtista de pro, profesor titular de Filoloxía Inglesa na Universidade de Vigo, que foi, ademais, profesor de algúns de nós, hai que dicilo, porque penso que o sabedes, xa o dixemos en varias ocasións. Jorge Luis Bueno, que tal, Jorge? Benvido.
Que tal, como estades? Pois ben, aquí xa rematando estes 2 días que tivemos de descanso polos carnavais, que sempre pois, temos aí uns pequenos días de asueto barra festa. E bueno, é un pouco triste, ¿no? Polo resultado do partido do outro día, que non polo xogo, porque penso que foi, como ben dicías ao principio, entón, un dos mellores partidos nalgúns intres, sobre todo, do Celta, e unha mágoa pois, que se mellore en todo, se mellore en xogo, se mellore, sobre todo, non? De a chegada de Fer, pois hai unha melloría notable en según que cousas, pero xusto o que non conseguimos pois, é mellorar resultados, non? Se ben é certo que neste partido pois, foron por temas alleos ao xogo desplegado polo Celta, non? Que aínda que estemos sempre coas mesmas cousas, penso que o que sucedeu neste partido é un chisco máis grave que o que acontece noutros partidos. Penso que isto xa pois, nos dá un pouco a idea da gravidade da ineptitude, no? que temos no sistema arbitral da Liga Española, que é cando menos preocupante. Sí, do árbitro e do VAR falaremos, e ademais hai xa comentarios no chat que poremos despois na pantalla. Temos máis convidados que aparecerán por aquí, e cando aparezan, pois entrarán en directo no programa. Bueno, vexo que todos estades, como a min, contentos pola imaxe, polo xogo do Celta. Entón, para comezar a conversa sobre o partido, gustaríame saber que pensades que fixo ben o Celta, especialmente neste encontro, en comparación cos encontros anteriores nos que, bueno, pois o xogo non foi tan vistoso ou tan efectivo como nesta ocasión. Que fixo ben o equipo de Ciudad en Cornellá? Yo creo que intensidad y velocidad y decisión, es decir, no se mareó la perdiz. En cuanto teníamos el balón, se movía muy rápido y la activación de los jugadores era otra. O sea, yo no recuerdo un Celta tan activo, sobre todo fuera de casa, como este. Entonces yo creo que venían con la lección aprendida de los partidos contra el Español y metió una marcha más, que yo no estoy acostumbrado a ver al Celta con esa marcha tanto física como de movimiento de balón. De ahí la jugada del primer gol, es una jugada buenísima. Entonces, bueno, es uno de los ejemplos. Pero el resto, o sea, la mayor parte de los minutos el Celta jugó con una decisión y una activación y una intensidad que yo no estoy acostumbrado a verlo, la verdad, fuera de lo normal. Parece incluso que estaba jugando en casa en vez de estar jugando fuera, ¿no? Entonces yo creo que esa fue una de las claves de empatar, y si las cosas hubieran sido normales, arbitrariamente hablando, de ganar. Pero bueno, contento porque el futuro pinta bien jugando de esa forma. Martín, Jorge? A min parece que tamén isto pasa por niveles individuais bastante altos dos carrís. Creo que temos moita fortuna de que non estea xogando Mingueza estas últimas jornadas case de titular, e que aínda así as sustitucións, digámoslo, así sexando un nivel tan alto. Javi Rueda pareceme que está tendo unha progresión esta tempada bastante notable, xa viña cun bo nivel de segunda, pero eso é mellor a hora de decidir. Asistencia aparte, miro iso que dicía Fera, ao nivel é moi rápido, ao subir para arriba, carreiras ao coñecemos. Tamén pareceme que Marcos Alonso tivo unha actuación bastante destacable. E se despois cambias un Ilaix que non é que andas adormilado, é que acumulaba 90 minutos continuamente. Debe ser o xogador do plantel, Rado aparte, que máis ha xogado esta tempada. Entra un Fer López que lle dá unha clase ao centro do campo, unha boa conexión cos seus compañeiros, boa visión de xogo, bo defensivamente, vai ben nos duelos, grazas á súa altura e corpulencia. Notase a evolución física que tivo na Premier, aínda que non tivese moitos minutos. Creo que aguanta moito mellor os partidos e o ritmo de primeira. E ao final é iso, tanto en bon nivel individual como a ter esa peza que che permite encarar hacia arriba e ter un medio campo máis dinámico. Porque Ilaix, no que en 3/4, a min segue sen convencerme. Pareceme un xogador que se lle nublan as ideas moito en canto toca área rival. Jorge? Sí, eu estou de acordo co que
Como comentades, xusto quería comenzar con eso que coloca Celtoia aí, ¿no? que penso que neste partido sí que foi un partido onde finalmente penso que Claudio gañoulle a partida totalmente o que propuso Manolo no campo, ¿no? Tamén por moitos motivos, ¿no? Concordo co que decides da circulación, do control, do ritmo, da presión, que realmente pois é algo que se conseguiu agora, ¿no? Tamén é importante pois salientar que temos pois eso, novos xogadores, que o que está a hacer Fer, pois evidentemente moi importante, ampliou moi ben o seu despliegue como futbolista e tamén encadena moi ben esa combinación con Román, ¿no? Creo que esa combinación é moi boa, é o que nos está a dar ese control, esa circulación que non afecta para nada a recuperar o balón cando se perde, a presionar, estamos outra vez pois moi cómodos co balón. E esa colocación de Fer pois lle está a dar ao Celta unha maior variedade no xogo, ¿no? Temos pois un Celta que tanto pode ir pola dereita para ter máis espacios pola esquerda, temos un Javi Rueda excepcional que gaña moitos balóns por fora, tamén Carreira que pode botar hacia adentro moi ben, Julio tamén desborda moito, Judglá, pois que iso é un partido bastante bo, é unha mágoa que precisamente cando se está a construir unha identidade de xogo pois moi reconocible, moi rápida, moi de xogadas preciosas, pois estábamos aí pois ben controlados. É verdade que aí poido parecer que cos cambios Manolo acertou, porque xusto esa entrada pois deulle un poquinho máis de aire, foi cando chegou pois o gol, ¿no? Que tamén foron goles bastante bons, pero que, bueno, parece que aí xusto se perde un pouco de intensidade e claro, era bastante injusto, ¿no? Estar con ese empate, con esa que o Español dera a volta ao partido, ¿no? Realmente hai un momento onde se perdeu un pouquiño ese control, tampouco se sabe moi ben por qué, é unha mágoa, porque xa te digo, creo que aí nese momento era un partido para ter pois gañado 2-3, 2-4 perfectamente polas ocasións que houbo, e outra vez faltounos un pouquiño eso, ¿no? Hubo tamén unha que non me acordo agora de quen foi, pero que deu na cruceta, outro tiro que foi un paradón fantástico do portero do Español. O de Carreira. Sí, tivemos ocasións e realmente foi unha mágoa deixando a un lado pois que penso que polo xogo e polo que se fixo pois se mereceu a victoria como noutros partidos. En esta ocasión pois tampouco pudo ser, pero ese desplegue de xogo pois deu moita calidade, ¿no? ao equipo. É unha mágoa, penso que ese gol, pois como xa comentaremos logo, era totalmente legal e tivemos merecida esa victoria, ¿no? Que é unha pena porque parece que sempre precisamos, por moito esforzo que fagamos, por moita mellora que teñamos, por moitas cousas que encaixen, parece que nestes últimos tempos non conseguimos pois dar con algunha tecla que nos permita ter os 3 puntos, ¿no? É unha mágoa porque, como xa falamos outro día, xogamos xusto os 3 últimos partidos cos 2 rivales que temos por debaixo e co rival que temos por riba. E deses 9 puntos posibles, rascamos un, que non está mal, pero que realmente foi unha mágoa non estar con máis folgura asentados nun lugar que penso que estamos porque, bueno, o xogo que estamos desplegando é bastante mellor dentro desa mediocridade que falamos sempre que hai na Liga Española entre o sétimo, octavo ata o 13º, 14º, pois estamos bastante ben, non? Que ademais, eu penso que claro, se vemos os números podemos decir, bueno, 2 puntos de 12, non? Pero, dende logo, o partido en Cornellá sí que é un partido diferente dende o punto de vista da imaxe, do xogo e, sobre todo, moitas outras ocasións no programa criticamos bastante que o Celta está falto de ideas, que non crea ocasións, que chega arriba, pero que non chega con claridade, pero realmente neste partido sí que o Celta creou moitísimas ocasións para ser un partido fora da casa, algunhas delas moi claras. Claro, non se acertou, ás veces porque non se acertou, outras porque o porteiro do Español fixo algunhas paradas moi interesantes, pero, dende logo, o Celta, dende o meu punto de vista, neste partido superou en prácticamente todo, excepto nos goles que remataron no electrónico o rematar o partido,
porque o Celta tería que ter marcado un gol máis que foi anulado de xeito erróneo, pero en todo prácticamente o Celta neste partido superou o Español. De feito, houve momentos do partido que daba case que a sensación que o Celta estaba a xogar na casa, non? Porque tiña o balón, ia arriba, era incisivo polos carrís, centraba, bueno, o primeiro gol é un gol de verdadeiro tiraliñas, non? Foi un gol magnífico, deses goles pois que non son porque un xogador teña un momento inspirado, senón que é un gol coral de pases, de buscalo espazo, de centrar milimétricamente, non? Entón, a min realmente gustoume este partido do Celta moito, mal o empate, porque finalmente o fútbol non é unha ciencia exacta, non? Un pode chegar arriba en moitas ocasións e non conseguir É que o que falamos moitas veces, que tiros como o de Jude Glass, que entrou en gol, houbo tiros que fixo moi parecidos, moi semellantes, pero que o ben pues, deu nas pernas do rival en vez de pasar por debaixo, ou pues, o porteiro chegou, ou foi para a cruceta. Entón, claro, temos aí unha porcentaxe, ¿no? de acerto, pues, que nin siquiera, ¿no? os grandes consiguen o 100%, porque de poder ter metido todo o que temos xerado, sempre estamos a falar que neste momento estaríamos disputando casi a terceira posición aos equipos que están aí arriba, ¿no? Realmente tivemos esas ocasións, ¿no? E o mesmo tamén se explica, tampouco se entende moi ben pues, que é o que fixo, ¿no? o Español ao longo desta tempada para estar na posición na que está co xogo que leva desplegado, ¿no? Que é moi resultadista, pero realmente tampouco penso que este facendo un partido así tan excelso, non? Pero, bueno, xa vedes, hasta os grandes, mirad o que lle pasou, non? O Barça co Girona, con ese gol Fer de Beltrán, que... Aí está. Acordéme moito de ti cando vimos o resumo, non? Hai que alegrarse. Xogando ocasións e goles como ese, pues son marca da casa, ¿no? Exactamente. Un clásico, un gol clásico que lo vi esta tarde y me alegro mucho por él, la verdad. Lo que yo decía, jugador completísimo y además con gol. Entonces, bueno, pues nada, ahí está un regalo al Girona, que somos así de buenos. Xa preparado para entrar dende Lund, dende o sur de Suecia, o noso amigo o Cumbias, Joaquín Avellán. ¿Qué tal, Joaquín? Benvido. ¿Cómo andamos? Saludo así como Ronaldinho, como Xugón. Pero aí dice López, outro Xugón, non? Bueno, un xogador de outra categoría. Eu xa non son nostálxico, co centro campo que temos non son nostálxico de ninguén, Pero Joaquín, mira aquí o que di. Mira aquí o que di Beretiño, que segue coa mesma cuestión. Dato empírico. Dame igual. Víctor López, 0 victorias. Non me importa absolutamente nada. Pero nada. O Gallá xogásemos así todos os partidos. É que por iso o fútbol non é só Big Data. Hai que tomar os datos en contexto, quero dicir. Fixemos o mellor partido da tempada este fin de semana en Barcelona. O mellor partido da tempada. En canto a xogo, en canto a ocasións, en canto a todo un partidazo. O sea, que sería, Joaquín, o que destacarías deste partido? Que máis che gustou deste Español Celta dende o punto de vista celeste, claro? Pois a capacidade de xerar ocasións, algo que estaba custando moito, porque a primeira parte da tempada foi Borja Iglesias que usou a puntería e tal, o único que xeraba ocasións. Este ano pois estivo o medio campo estivo brillante, o ataque estivo ben, e o Celta en xeral con empuxe unha personalidade para ter a posesión e a dirección do partido en todo momento. Pois a verdade é que moi sorprendido. Non esperaba este partido, esperaba un partido de poucas ocasións, esperaba un partido máis igualado, e vin un Celta moi superior ao Español, que logo por detalles do fútbol e do VAR, pois non podemos gañar. Pero é que así, o sea, este é o camiño. Se podemos gañar ou competir e xogarlo dunha forma en que en vez de 90 minutos de que custa ver o partido, xogamos así, pois é unha maravilla, vamos. Eu estou encantado co xogo do Celta. E xa me gustou bastante na derrota contra o Osasuna, teño que decirlo. Pero a primeira parte, sobre todo, algúns tramos da segunda, pero este partido foi o mellor partido, non ten nada que envidiar os partidos do ano pasado do Celta. Nada.
Bueno, un dos primeiros temas que xa aparecía no chat, temos aquí comentario, por exemplo, de En Absoluto, que di el CTA ha confirmado que el gol de Borja era legal, por ese grave error arbitral hemos dejado de puntuar de 3. No quiere decir que haya persecución arbitral al Celta, es que son malos en general. Para empezar, el VAR tiene que saberse el reglamento, no tiene que llamar al árbitro en una situación como esa. Iso é o que di En Absoluto, y también por aquí está Jaime Soto comentando que el gol de Borja era legal, por supuesto. De hecho, en mi opinión, ni siquiera debía haber podido actuar de oficio y llamar al árbitro. El VAR, el árbitro solamente tiene parte de la culpa. Bueno, antes de votar culpas, evidentemente, ¿cómo viviste esa xogada? Porque eu non pensei, cando vin a repetición, en ningún intre que o árbitro ia anular ese gol. Eu realmente non o pensei, pero de súpeto sacaron da manga unha norma que non é unha norma específica para ese tipo de xogadas. E es que, además, tanto como entrou, bo. Que pensades da xogada? Pero hablando del VAR en sí, es decir, hay un momento en el que el VAR congela la imagen que no tiene sentido ninguno. Es decir, la imagen a veces se congela para ver algo que define una acción. Aquí lo que se congela es un control de un balón. O sea, no entiendo por qué se congela esa imagen. Es decir, esa imagen, eso hay que verlo seguido. Esa jugada hay que verla seguida. Aquí no se trata de congelar nada. Si tú congelas ese momento, efectivamente ves que hay un contacto del balón con Pablo Durán, creo que es. Pero no es un pase de Pablo Durán. Pablo Durán controla ese balón. ¿Por qué se congela esa imagen? O sea, esa es la pregunta que yo hago. Es decir, eso no es un pase. Es un balón que le cae a Pablo Durán, lo controla y el defensa toca el balón intencionadamente y llega a Borja y marca el gol. O sea, es que no entiendo esa congelación de la imagen. Entonces, bueno, pues eso es lo que yo pienso. Evidentemente é unha xogada difícil, imagino, de interpretar, pero cando hai tanta unanimidade, incluso entre os hinchas do Español, a mí o que me reventa é que parece que o árbitro de VAR sempre intenta impoñer o seu criterio cando chama aos árbitros. Quero dicir, máis que aconsellar, non falo deste caso en específico, non escoitei a revisión VAR que saiu a posteriori, pero sempre que escoito estas revisións, pareceme que o Barça ten a decisión feita e como que intenta coaccionar de alguna maneira ao árbitro de aceptar a súa decisión en vez de actuar tan só como unha especie de muleta. Non sei se estades de acordo. Como que parece que se non acata a decisión do VAR, mal feito. En este caso falan de que chega forzado a persoa que toca o balón, pero que cos criterios que se utilizan na norma é que segue sen ter moito sentido a interpretación que se fixo para outro día en Balaídos vimos o exemplo dun árbitro que mantivo, non? Sí. Eso é decir que outro día coa falta previa que se lle reclama a Fer López, que non é, todos escoitamos esos audios onde se veu claramente que o VAR estaba insistindo en cambiar a opinión do árbitro e o árbitro incluso xustificou ante o VAR varias veces que se o pé levanta non hai presión en riba e, por lo tanto, non é falta, non? Entón, a mí sí que me parece que é verdade, que sempre falamos así, non? Que temos unha tecnoloxía que en outras partes se está usando de unha maneira e aquí parece que a seguimos usando como nos dá a total gana, non? E xa non é unha cousa de que os hinchas dun equipo ou outro podan opinar, é que eu non vin nin tan sequera un só dos árbitros ou especialistas que están comentando ou escriben ou falan destes temas en diferentes medios de comunicación que evidentemente xogan con a ventaxa de poder verlo con máis calma e poder opinar. Só hubo un só caso dunha persoa que dixera que estaba ben e logo rectificou, non? Mr. Suyo. Sí. Creo que decir porque sempre unha persoa que soe estar moi de acordo coa xestión dos árbitros, pero neste caso foi unha única vez onde tamén o día seguinte recuou, non? Pero evidentemente que é bastante claro. Eu non entendo ese concepto de remate forzado. Quero dicir, se tú és un defensa e tiras a perna para interrumpir a trayectoria dun balón, eso ten que ter intención. A intención é esa, é que non é outra. É non permitir, é que de feito, se non fai iso,
é cando podías anulalo, porque entón sí que sería un pase de Durán que podería coller Borja, pero o feito que ti metas a perna por o medio No, pero es que yo creo que... intencionada. Pero Pablo Durán no le da fuerza al balón. Pablo Durán no da un pase. Pablo Durán controla. Es decir, si el defensa no hace eso, igual Pablo Durán puede marcar. O sea, si el defensa... Tiña pinta solo, sí. Tiña pinta porque estaba xusto dándose a gol. Entonces, es que no hay por... A mí o que me sigue sorprendendo é que non temos forma humana de que en outros estamentos hai comités, hai revisións, hai cousas que suceden cando alguén mete a zoca, que pode ser posible, pero hai unha estrutura que vixila cando esas zocas se meten e non pasa nada. Pero penso que o deporte profesional, en este caso o tema do fútbol en este país, é a única entidade onde claramente poden decir, sí, foi un erro, estivo mal, pero non facemos absolutamente nada. Non hai rendición de contas ninguna, quero dicir, ponche na nevera, pero é que tampouco é algo A oficial. mí me parece bastante grave porque pode permitir que en calquera partido ti podes tomar calquera decisión, afectar o que che dé a gana, que sabes que vas ter cero consecuencias máis aló do que decides da neveira, o mellor pois non volver a evitar o que sexa. Pero realmente é un pouco unha sensación de impunidade cando isto nos xuíces de outros deportes non sucede, non pasa. Además, É que ademais, por exemplo, comentábamos o do gol de Beltrán e tal, creo que tamén nese caso, como que lle rodeou unha polémica, non? Como que vamos a 5 ou 6 polémicas por xornada. Cada partido hai unha polémica. Polémica, Cobar, con goles anulados. Cada partido hai unha polémica. Non se aplica a navalla de Oca en moitos casos, quero dicir, se tes que rebuscar tanto para anular un gol, merece a pena anulalo e ter que mirar 50 reglas distintas para anular o gol e que va contra o propio espírito do deporte. Parece que estamos facendo un paper científico en vez de estar só un deporte de pelota, non? É que non ten ningún sentido. Sempre son cousas que se busca pois que o rival non teña unha vantaxe extraordinaria para poder meter un gol, que é o que se busca nesta revisión. Pero últimamente parece que estamos asistindo a revisión tras revisión e cada unha é máis complexa que a outra, entón logo non funciona, estamos aí 7 minutos para ver se hai unha uña por riba dunha liña que poda ser fora de xogo. Sí, absurdo. É verdade que parece que a UEFA está intentando tomar cartas no asunto e intentar revisar ese tema dos foras de xogo milimétricos, ¿no? Que realmente non está a funcionar e non están a dar vantaxe ninguna ao equipo que anulas o gol, ¿no? Pero en casos como este, que non é un fora de xogo, que é unha xogada bastante clara, hai certas cosas de interpretación que realmente pues non quero decir, poden facer o que lle dé a gana e realmente, pues, eso condiciona moitísimo a natureza dunha competición, non? E a verdade, eu non vexo que iso pase nin noutros deportes, nin outros países, non? Mesmo no fútbol. Levaba parte da audiencia preguntando por este convidado dende xa había tempo. Cando vai pasar por aí? Cando vai pasar por aí? Bueno, está permanentemente invitado, por razóns laborais non sempre pode estar por aquí, pero está hoxe por aquí. Dende Vigo, o noso bo amigo Mon Catalina. Que tal, Mon? Benvido. Que tal, Mon? Que tal, chicos? Moi boas. Neste martes pola tarde noite. Que tal, Mon? Encantado de saudarvos. Nada, aquí estamos. Non puiden estar semanas atrás por cuestións laborais, sobre todo. Víame mal este horario, pero bueno, esta vez, gracias a Entroido e uns días libres que temos, pois encantado de estar por aquí con todos vos para falar do Celta, que creo que nos está dando bastante satisfaccións a pesar do roubo que sufrimos este fin de semana. De feito, estamos a falar precisamente desa xogada do VAR no Intre no que ti entras. Mon, eu lín unha cousa que escribiches en Twitter que ten bastante interese, porque ti levas durante moito tempo e ademais con moita razón falando do nivel moi pobre dos árbitros, da corrupción, de decisións terribles, de como os árbitros nuns escenarios actúan dun xeito e noutros escenarios doutro, pero dixeches unha cousa despois deste partido interesante. Dixeches que estás a empezar a pensar que ten que ver cun problema do sistema educativo en España, porque non hai capacidade para interpretar a realidade. Mon, fálanos un pouco disso, parece moi interesante. A ver, o fin de semana foi un pouco tolemia, porque
algo que eu partía da base de que era evidente que era un erro flagrante, logo cando leis determinadas opinións de, bueno, determinadas persoas que defenden por activa, pasiva e perifrástica o grevio arbitral pase o que pase, empezas a dubidar ata de que o branco é branco e o negro é negro. Estas persoas tratan de rebuscar o significado semántico das palabras para tratar de defender algo que é indefendible, que é que Pablo Durán vai rematar só diante da portería, hai un defensa que mete o pé para impedilo, e iso, na miña vida, pode ser, en ningún caso pode ser un lance involuntario ou forzado. É que non pode ser. Como ben dixo hoxe o CTA, que o CTA recoñeceu que foi un erro flagrante, o dixo esta tarde, o CTA, non sei se o bichedes no estudo desta tarde, e meteron na neveira a Cuadra Fernández. E hai expertos, entre moitísimas comiñas, arbitrais que todavía hoxe en día seguen a intentar cambiar o significado semántico da palabra forzado ou da palabra involuntario. É moito máis sinxelo que todo iso, é moito máis aplicar o sentido común. É aplicar o sentido común, é beneficiar ao defensa cando trata de impedir. Pero eu creo que todo isto vai moitísimo máis alá. Eu creo que en España non temos un problema, creo, de que os árbitros teñan mellor capacidade valorativa ou menor. En España o problema que temos é que a organización que está ao frente das cuestións arbitrais está absolutamente pobre por dentro. Pero que non sei, é unha organización, hai un erro, hai un ruído aí de fondo. Non estou seguro, Trátase, agora parece. É unha organización que estivo, non esquezamos, estivo a lucrarse ou a recibir sobres por parte dun equipo de fútbol que todavía non está saldado todo isto. É que é un escándalo mayúsculo. É unha organización que é evidente que é feble ante determinados poderes que hai no fútbol e que en España está sendo flagrante. É evidente que o Real Madrid non lle pitan igual que os demais equipos, pero son o único que o ve. Que pasa? Que temos que aturar todo isto, temos que aguantar que por ser Real Madrid ou Barcelona o criterio de valoración é diferente, porque parece que é algo que xa todos asumimos como se fora imposible de cambiar. Cando en Italia todas estas cuestións se dirimiron no Cárcere e coa Juventus en segunda división, non hai tanto tempo, no caso Moggi. En España estamos a tragar con todo isto. Entón, a min paréceme que o feito de que os afeccionados sexamos ovellas non favorece ao fútbol, non favorece a que isto cambie algún día. É unha liga manchada polos árbitros. E o vemos semana tras semana, tras semana. É unha organización, a Federación Española de Fútbol, que está manchada de corrupción polo caso Negreira, polo caso Rubiales. E que calquera empresa, calquera organización de outro ámbito tería sido cambiada de arriba a baixo en calquera outra cuestión. E aquí seguimos. Entón, para min, creo que a arbitraxe, máis alá de que poidamos pois xulgar como se perita, se hai un árbitro mellor, outro árbitro peor, eu teño os árbitros favoritos, creo que Sánchez Martínez, por exemplo, un bo árbitro, creo que Prieto Iglesias é lamentable, Sotogrado, perdón, lamentable, quer dicir que teño os meus favoritos, pero o que quero dicir, a miña tese, é que o organigrama, o organismo, a federación da que nacen os árbitros, está corrompida de arriba a baixo, e que ata que se cambie iso, e ata que sexa unha organización mínimamente independente, afastada do ruído mediático de Madrid Televisión, de Florentino Pérez, do Barcelona, de toda esta mafia de equipos grandes, vai ser imposible que os demais, os afeccionados, os demais clubes, poidamos confiar mínimamente neles. Rubén aquí engade outra volta a esta xogada dicindo que o gol para ele é ilegal porque estando en fora de xogo Borja non deixa despexar a Cabrera e esquecen revisar iso. Pero claro, o problema é que o que revisan mal. Tamén hai posible penalti a Borja, pero... Claro, es que eso xa ven de antes. Ata un reloxo roto, non? Acerta 2 veces ao día, pero é que o problema é iso, que está roto, non? Claro, o problema é onde nace, non? O comezo desa revisión. Realmente creo, cando chega xa a ese momento onde Borja remata, realmente xa a dinámica de xogo é outra, e non penso que aí sexa suficiente como para que digas que están... Pero que ademais non esquezamos
Pero non esquezamos unha cuestión. O VAR chegou para outra cousa, non para rearbitrar. O VAR non está para rearbitrar. Eu lembrome perfectamente, creo, foi no primeiro mundial, me parece, a primeira proba co VAR foi no mundial, non me lembro que mundial foi xa. É o que ten Cervello, que xa un mundial detrás outro, a partir de 2000 xa non diferencias. A partir do mundial de Ronaldo o pelo por aquí xa non diferencias un detrás de outro. Pero foi nun mundial que a aplicación foi maravillosa. Sí, creo que foi o 18, pero foi maravillosa porque foi para cuestións moi puntuales. Línea de gol, expulsións, lances que son flagrantes, que interveñen de maneira decisiva nun partido. Pero estar tirando liñas a man, como outro día, pero isto que estiveran 7 minutos tirando liñas a man porque non funcionaba o VAR, fora de xogo de tubo así, milimétrico. Non pode ser porque altera o espectáculo. Non pode ser. Eso é calquera cousa menos profesional, ¿no? Ese realmente é unha ferramenta para darlle máis profesionalidade a certas cousas. Non podes estar 7 minutos revisando unha cousa que non funciona. É que a idea do fora de xogo, todos sabemos que pues, para evitar o deanteiro totalmente en ventaxa e que rompa o ritmo de xogo, pero é que se ti tes que tirar unha liña, o sea, que se é tan difícil que velo simplemente, eu entendo que pues, ás veces, pues claro, non vais a estar un marxe, ok, 5 centímetros, 15, non, pero se ti tes que tirar 6 metros liña, e que non ten unha ventaxa práctica o dianteiro, pues ya está, gol e fora, non pasa nada, home. Que está 3 milímetros adiantado, pues moi ben, o sea, tampouco. Se logo tamén dá pé a especulacións de que frame escollen, de se tocan as liñas ou se non, pues non sei, para mí é algo moi anticlimático. Non atacamos os erros estruturais como as perdas de tempo, as simulacións, senón que nos metemos nestas cuestións de estar adiantado a orella respecto ao defensa rival. Este tipo de cousas que non teñen ninguna importancia ahora. Hai algunhas imaxes destas que poñen cando que se semellan moitísimo a cando no tenis ves a bola amarela está in ou out, ¿no? Que ponen sempre esta foto, a silueta dos jugadores. Creo que hai algunhas imaxes desas que dan auténtica, vamos, que son vergoñentas. Quer dicir, que ventaxa pode ter un xogador porque teñas 2 milímetros dun cóbado ou unha uña por delante? Eso non está por la dinámica do xogo, nin está ter ventaxa. Claro, é o que dice Joaquín, isto xurdiu para casos flagrantes, cando unha cosa que se ve con claridade, pero non podes entrar nesas milimetreces que realmente non está o sistema para iso, non? E o gallá eso o reparen pronto, ¿no? Realmente unha cousa que é moi sinxela de corrixir, realmente se pode por unha dinámica moito máis clara, e logo sí, entrar, pues eso, como decía, non nada de rearbitraxe, senón cousas que son erros flagrantes, cousas que son, pues, que a veces o árbitro, por non estar ben colocado, pues pode o mellor non ver un cartón vermello ou non ver un penalti porque non este en posición, cousas deste tipo, ¿no? Pero non entrar si rebota, se teño a mano pegada e levanto e salto, e logo teño 3 ou 4 ou caio, que son cosas totalmente absurdas. Teño a sensación de que os árbitros caeron na relaxación, na peritación en directo. Sí, e a dicir iso, justamente. Xa esperan a verse unha máquina, pero é que isto non pode ser. É que isto, claro, outro día mesmo, no partido contra o Español, o gol do empate, o gol legal, é que eu estaba alucinando porque o árbitro parecía que ia anular. Cando dende o propio plano da televisión se veía que había un xogador na liña de fondo. Que eu estaba pensando e digo, é que estes homes xa renunciaron a aportar algún valor engadido. Xa non teñen autonomía, xa dependen totalmente do VAR, e o VAR, claro, dicía antes que parece que intenta impoñer a súa decisión, pero que os propios colexiados nesa pasividade son quenes o permiten, non? Esta situación. Parece que se fían cada vez menos do seu criterio, que dependen sempre de que lle chamen da sala VAR. O problema diso é que é unha patada tremenda ao espectáculo, porque non sei vos, imagino que sí, pero eu non celebro os goles, xa. Celebro cando sacan de... Claro, é moi evidente que sí que é gol. Lo celebras 2 veces. O propio Borja outro día o celebrou. O celebras, pero sempre estás aí como... Con a boca pequeña. Sí, que fastidia. Pasaría, ¿no? Eso se ve tanto no campo como cando ves por aí na
na Claro, casa. e logo ves ao árbitro facer así e xa te botas a tremer, é tremendo. Sí. Eu penso que os árbitros teñen que arbitrar os partidos do mesmo xeito que o facían, é dicir, coa mesma intensidade que o facían cando non había VAR. E despois Claro. se trabucan nalgo, pois para iso está o VAR, pero dame a sensación xa non só que estean máis relaxados, senón que ás veces complican tanto un regulamento que realmente non é tan complicado, porque o que non pode ser é que nunha xogada como esa, e podemos dar moitas outras, porque haberá alguén que diga, bueno, protestas porque é contra o Celta. Non, protesto porque vexo isto partido tras partido tras partido e dá prácticamente igual que en sexa o equipo pequeno, porque sempre é o que remata totalmente prexudicado. Que sí, que o Barça tamén, o Madrid casi que nunca, bueno, esa situación realmente do arbitraxe. Pero o que non pode ser é que nunha xogada como a do 1-2 de súpeto, pois un balón que está a rodar polo chan, que pode entrar na portería, sexa considerado un despexe involuntario cando iso non é posible, nesa situación cando o balón está rodando polo chan para ser rematado, para marcar o gol, o dianteiro do Celta, e despois se evita un gol e con ese despexe se evita outro gol tamén. Non ten sentido ningún, porque ademais, a imaxe coa que peritou a xogada, ese criterio non é o que se ten que aplicar nesa xogada. É ridículo. Ademais, a imaxe coa que peritou a xogada, a imaxe que lle puxeron, non sei se reparaches niso, a imaxe non é a que lle tiñan que amosar, porque peritou a imaxe rapidamente e cunha imaxe cenital da xogada, onde prácticamente non se ve se é porque toca, se non toca. É tremendo. Hai erros conceptuais que desafían a lógica. Por exemplo, outro erro que vemos partido tras partido, xogadas de fora de xogo, pero por kilómetros, que o liñer como unha xogada, o liña como unha xogada de perigo, deixa seguir. E o central ten que pegar unha carreira de 30 metros sabendo perfectamente que están fora de xogo. Pois non, se é un fora de xogo clarísimo, evidente, non sigas a xogada, non fagas a Starfield. Outro exemplo do que dicía, que hai que arbitrar o partido como se non houvese VAR, e despois se hai un erro, pois se soluciona co VAR. As normas deben estar a favor dos xogadores e do público xeral, que parece que non, que se complican polo feito de complicarse, de ser matemáticamente perfectos en todo isto, non ten ningún sentido. Non unha realidade que non se pode replicar iso a perfección. O tema de deixar as xogadas un minuto cando se sabe perfectamente que se va a pitar é que é un exemplo paradigmático. Non ten ningún sentido. Sí, e que aparte tamén lo que decíades do corte, ¿no? do ritmo. Hai moitas veces que é un equipo que de repente colle ritmo, colle movimento, tira para arriba. Eso un pouco lle pasou outro día tamén o Barça, ¿no? Cando meteu ese gol, estaba outra vez pues, cambiando un pouco o xogo e de repente pues, están aí 10 minutos revisando que se unha liña que se non e tamén un pouco freas, ¿no? De golpe o movimento dun equipo, ¿no? E tamén, claro, é unha cousa bastante extraña. Estou de acordo co que decides, ¿no? Se debería, pues eso, corregir erros flagrantes, deixar que os árbitros estivesen máis concentrados, pero tamén penso que se xunta co que dicíamos antes, ¿no? Co que a calidade xeral, a nititude xeral do estamento, pues non está bastante a favor de que o arbitraxe mellore, ¿no? En moitos casos non parecen... É que hai moitos árbitros cando antes non eran profesionais que arbitraban bastante mellor do que están arbitrando os que agora se supone que son profesionais, ¿no? Eso que non pode ser, ¿no? E cada árbitro que sube, que o ascenden de categoría, pues non están co nivel requerido, ¿no? Para arbitrar en primeira división, ¿no? Sobre todo se o comparas co que pasa en outras ligas que poden ser semellantes a nosa, ¿no? Realmente o nivel de arbitraxe é bastante lamentable en termos xerais, ¿no? Antón, estás a tempo todavía, de arbitrar. De tantos anos penso que non é o momento. Claro, pero logo tamén o que se comentaba un par de ouvintes tamén, o tema das adulteracións que logo isto pues xenera, ¿no? Realmente, pues, imaginade pues, que polo que sexa, ao final te estea xogando unha clasificación esteas aí pues, por un punto, por 2 puntos, por cousas que erros deste tipo, erros
inda por riba, porque eu podo entender que hai partidos que gañas e outros que perdes. Eso é así. E que podes merecer ou non. Aquí falamos de un error flagrante que inda por riba está recoñecido por un comité de competición. Entón, claro, que non tiñamos consecuencias dese tipo, pois evidentemente é bastante para mí, desde logo, tamén o tema dos engadidos, non? Sí. Esto xa o falamos outro día, pero penso que nestes últimos tempos estamos botando minutos en riba dos partidos precisamente porque ás veces pues, se perden porque os sistemas de control non funcionan ben. Pero tampouco é unha cousa que paute. O sea, por que de repente un árbitro pode decidir unilateralmente voulle meter a este partido ao final da segunda parte 10 minutos? 10 minutos, Porque non hai justificación ninguna. Antes di, sí, se marcas un gol, un minuto, vale. Se perdes tempo, tal, perfecto. Pero é que hai partidos que todos decimos canto va a engadir. Vai, pois polo que se perdeu, o mellor 5. E de repente engade 2. Ou polo que se perdeu, o mellor 3. E de repente engade 7 ou 8. Claro, que realmente é unha como o seu nome indica, noutra acepción, é unha arbitrariedade excesiva, ¿no? No sentido de que poden facer o que queiran e non hai consecuencias directas na competición, máis aló dese tema de a neveira, que a min tampouco parece que sexa unha cousa, porque, a ver, vale, pero tiña que haber consecuencias dese. É que tampouco, incluso da neveira, creo que tampouco é algo oficial, non? Que se diga de CTA. Hemos amonestado tal, simplemente se fai non oficialmente. Non está regulado. Os mecanismos de rendición de contas brillan pola súa ausencia en xeral e por iso unha institución, como dicía Mon, tan podre. Porque así, incluso de fora, dice que non é competitiva a liga, porque entre favoritismos criterios dispares, depende de quen sexa o equipo que están xogando sobre o terreo de xogo, feita lei, feita trampa, non? É que é certo que, ademais, tampouco vemos que teña unha sinxela resolución. Eu non vexo nun futuro moi a corto prazo que sexamos capaces de resolver... No, Jorge, porque sempre que pasan estas cousas xa esa idea de veu o VAR a mellorar ou a empeorar o fútbol. O problema non é a tecnoloxía, xa o levamos dicindo desde que comezou. O problema é a xente que utiliza esa tecnoloxía dun xeito erróneo ou dun xeito corrupto en algúns casos no xeito que se está a utilizar, pero non se pode criticar o VAR pola tecnoloxía, senón por esas persoas que están detrás e que non o utilizan ben e que o utilizan dun xeito que non é xusto, non? Porque pódese impartir xustiza, pero a tecnoloxía en sí non imparte xustiza, teñen que ser as persoas que utilizan esa tecnoloxía. Entón, sobre todo non pode cambiar a maneira de xogar. O VAR cambiou a maneira de xogar. Fixadevos como se defenden as áreas agora. É que nas áreas os xogadores teñen pánico a tocar a un xogador. E iso non pode ser, porque non calquera toque pode ser penalti. E se está a converter, de feito, os xogadores, isto o paradigma é o Real Madrid, que en canto pisan a área, desmaianse directamente, porque saben que se vai a buscar un fotograma cun zoom de 4K para justificar que hai un contacto que lle toca e que é penalti, non? E que ese mesmo contacto noutra área... Claro. As análises neste país son totalmente parciais. Porque unha mesma análise nun programa de televisión para un equipo son dunha maneira e logo para outros son de outra. É que é todo un sistema... Perdón utilizar a palabra, pero un sistema totalmente corrompido. Dende a propia federación ata os propios medios de comunicación que non son obxectivos a hora de analizar as xogadas. Porque un mesmo lance, estamos cansos nos de velo, se justifica ás veces con que hai contacto e a mesma persoa que está a justificar iso 2 semanas despois di, noutro contexto, que non é contacto suficiente para pitar penalti. Entón, claro, que ese concepto é como o do despexe involuntario, ¿no? O de medir con as imaxes cando o contacto ou cando a presión é suficientemente presión para causar un desequilibrio, aí xa entramos a través da pantalla. Xa falaba Benítez dos newtons, non? É moi absurdo. Claro. Sí. Pero tamén é unha situación moi bipartidista, non? Porque se alguén critica pero bipartidista sobre todo entre dous partidos, que son o Barça e o Madrid.
porque se algún critica a un árbitro porque lle deu un penalti ao Barça ou lle quitou un ao Madrid ou tal e cual, pois xa están todos os seareiros pois dun e do outro equipo dicindo porque este árbitro é madridista, porque este é culé, porque non sei que non, home, que non ten que ver con iso, que eu non son nin do Madrid nin do Barça, de feito non teño ningún interese, nin por un nin polo outro, pero hai que ver as cousas, eu penso que un pouco de lógica e de imparcialidade, que é o que precisamente non ocorre por parte dos árbitros cando arbitran en certos escenarios, ¿no? Eu creo que esa... bueno, a todo esto levamos 25 minutos preparando os árbitros e non... Que dame mágoa, porque o Celta fixo o partido, tal, estamos aquí, que tamén é importante, pero si a mí dame intención, a mí unha cousa que me alegra de ver, por exemplo, en redes sociais ou cando vou a Vigo e tal, é que esa retórica Barça madridista tal que tiñamos para 15 anos cada vez hai menos. A xente, eu noto que cada vez máis vai a xente de Vigo que lle gusta o fútbol vai máis o Celta, ou quero decir, noto que hai un descenso. Eu lembro no instituto, pois vai uns 15 anos, 20 anos, que bueno, 20 anos non 15 anos que a xente era como Barça, Madrid, había algún do Celta, tal, non sei que, pero por lo menos agora, pues que esa retórica que hai na que esté, por suposto, eu concordo con Mon e tal, que é un sistema que bueno, pasan moitas cosas extrañas e un xa cae no, bueno, e que xa é prácticamente empírico, non é conspiranoico, pero dá mágoa, pero por lo menos a xente parece que está un pouco xa pasando de ese tipo de retórica e agora por lo menos en Vigo vin as últimas veces que fun por ali un ambientazo de celtismo e de tal, que gusta moito máis co Barça madridismo que tiñamos, pois non fai tanto tempo. Para ir rematando co do árbitro, isto que di en absoluto é certo, pero tamén pode ser que o árbitro vexe a xogada e manteña a súa decisión, non? Porque é certo que lle poñen un marrón, como di aí, o árbitro de campo dende o VAR por non filtrar ben as cousas e chamalo cando non teñen que chamalo, pero tamén o árbitro pode facer como no partido anterior do Celta e ver a imaxe e dicir, pois aquí non hai fora de xogo, é un gol legal e dar o gol. Entón, penso que finalmente o que realmente está claro é que o nivel dos árbitros para min está máis ou menos é máis ou menos directamente proporcional ao nivel da Liga, non? Como di Jorge, eu non vexo unha solución sinxela. Dicía Mon en redes sociais nalgún intre, pois a ver se algún día árbitros estranxeiros veñen e pitan na Liga Española. Monti, pensas que iso solucionaría o problema ou non? Polo menos a desconfianza. Polo menos árbitros que dependan dunha federación que non estea demostrado que é unha organización corrupta. Polo menos xa non é pouco. É dicir, eu fíome moito máis e sufrimos con arbitraxes en Europa League porque houve algunha arbitraxe mala realmente, sobre todo en Balaídos, pero estou máis tranquilo. É unha Europa League, estou moito máis tranquilo que as arbitraxes. As cuestións pode haber erros, pode non habelos, pero os erros son erros que non desafían o sentido común, como sucedeu o último partido contra o Español, e que realmente é que hai mil exemplos. O partido de Mallorca do penalti de Santi Mina, o partido contra o Español, o penalti a Suedberg no Bernabéu, é que como nós, moitísimos equipos, é que non, isto non sucede só co Celta, eu non estou dicindo que o Celta sexe un equipo perseguido, non, é unha cuestión de que só se mide, claro, é que só se mide Barça-Madrid se mide cun respecto reverencial, evidentemente, porque os árbitros saben que un erro ou unha mala apreciación que perxudique a Barcelona ou Madrid é a fin do seu arbitraxe mínimo a semana seguinte, e claro, son seres humanos. Entón, esta presión corrupta da organización dos poderes mediáticos, dos medios de comunicación, dunha televisión que está, como Madrid Televisión, prácticamente dedicada a sacar os luns os erros dos árbitros, é que isto non se pode permitir. É que isto altera completamente calquera, xa non falo da ética e dos valores do deporte, que iso xa quedou nos anos 80, pero non a propia competición. É que a Liga ten que plantarse, os clubes teñen que plantarse. Non pode ser seguir con isto. Aparte que é insoportable, eu, porque xa non poño a televisión, pero algunha vez que poño este tipo de programas, a xente que consume é que é insoportable. Isto non é un deporte, non é unha competición limpa. Sí, entón, ata que non se acabe con isto,
Ata que non se acabe con isto, os árbitros son seres humanos e son sensibles a estas cuestións. Por lo tanto, imposible. É imposible que se afasten. Ou coa inteligencia artificial empezamos a incorporar tecnoloxía completa de arriba a baixo, árbitros que sexan robots e que sexan insensibles á presión mediática, se que a inteligencia artificial non é sensible, que creo que dubido xa, ou senón isto non ten remedio xa. Todo que sexa programable, se programan con 4 ou 5 directrices concretas e xa está, quero dicir, ao final... Claro. É que ata que unha decisión nun Madrid-Barça teña a mesma importancia que unha decisión nun Mallorca-Betis, pois sempre haberá problemas. Exacto. Como a Liga está construída para que haxa Madrid-Barça, porque é o que realmente interesa, pois non hai solución realmente. Exacto, Antón. Outra cuestión que depende da Federación Española de Fútbol. A Copa do Rei. Xa me diredes que o formato de Copa do Rei non é un formato dunha organización corrupta. O tiña eso na cabeza. É a forma para garantir sempre que teñas Barça-Madrid ou unha cousa semellante canto máis arriba. A Supercopa. Eu vou a mencionalo tamén, que é o máximo exponente do bipartidismo que dicía Antón. É completamente absurdo como lle poñen todas as trabas posibles ao resto de equipos para non ir a... Bueno, é intolerable que se son en Arabia é criminal. Exacto. Intolerable que clubes como Celta, que son outsiders, son equipos que poden ter a oportunidade de gañar un título, intolerable que acepten iso. Sí. Intolerable. Para min é unha vergoña que o Celta participe na Copa do Rei. Os equipos como Celta, como Español, como Real Sociedade, como Athletic Club, equipos de segundo nivel que poden ter unha oportunidade de ser campións nunha competición como a Copa, que se deixen violar así, é lamentable. E iso tamén é responsabilidade dos clubes por ser comparsas desa farsa, porque unha auténtica farsa os sorteos de Copa do Rei dos últimos anos que están pagados con petrodólares, claramente. Totalmente. Sí, a ver, eso é como todo. Sí, os presidentes dos clubes son ricos, pero logo dentro dos ricos hai xerarquías tamén. Hai todos os presidentes dos clubes, a Florentino Pérez fanlle así, todo o que diga. O que manda é, bueno, parase o que el queira ata que logo o que veña detrás. De todos os xeitos, evidentemente, o resultado deste partido quedou totalmente afectado por ese erro flagrante e, ademais, nun momento importante, porque despois dese empate, realmente hai que dicir que o Celta xogou un moi bo partido, os 2 goles que marcou o Español, pois realmente poderían ter sido mellor defendidos, pero o que é certo é que ese segundo gol anulado chega nun momento chave do partido, porque un Borja tirado no chan, rematando e marcando ese gol nese momento, pois realmente cambiaría totalmente o signo do partido en favor do Celta. Non quero dicir que o Celta gañaría o partido totalmente, pero sí que o que se di en inglés o momentum, ¿no? A dirección do partido cambia totalmente cando este gol queda anulado. Nun partido no que o Celta pois xogou, dende o meu punto de vista, moi ben, foi un moi bo partido. Tirón de orellas á defensa ou non estáis preocupados por iso? Eu creo que non estamos sendo tan contundentes nas áreas como ata agora. Non me preocupa en exceso, pero sí que é verdade que, por exemplo, en individualidades destacaba Óscar Rís e Marcos Alonso outro día. Creo que Javi Rodríguez non está a tan bo nivel, sobre todo na actuación do outro día. Reitero que non me preocupa porque ten unha acumulación de minutos moi alta nesa posición de central pola dereita, e tamén Radu non tiñanos acostumados a un nivel altísimo. Está baixando últimamente, pero que son picos de forma. Eu non lle achaco así un baixón generalizado tampouco. Pero outro día, sí, encaixar 2 goles, para min, erro do Celta. Non era partido para iso. Pero o primeiro gol... El gol de Quique García a mí me parece bueno, ¿eh? O primeiro non lle achaco tanto, pero o segundo sí que me parece concatenación de errores. O primeiro gol realmente llega na partida moi ben, pero logo aí Radu pouco pode facer, porque un pepinazo... o primeiro gol é un golazo, o sea, que non me parece moi defendible ese gol, la verdad. Tiro así prácticamente de costas a portería, coa zurda, tal, que saca un remate por único oco que era posible marcar gol. Gol de mucha experiencia de Quique García. Estou de acordo. Por supuesto. A ver si se retira el tipo ese ya está bien. Ya, Pero o tío este...
leva moitos anos e parece moi veterano e igual ten 31 anos todavía, un 32. Non O sea, é tan maior. Non 32, é tan maior. 33. Pode ser. Seguirá xogando 3-4 temporadas máis e marcará os 2 goles ao Celta de rigor cada ano. Pero sí, pues nada, pues eu cando estaba vendo o Celta xogando dun xeito rozando o brillante, porque o primeiro gol para mí creo que foi o gol máis bonito da tempada, por todo, como foi a xogada, combinacións, tal, non sei, foi un espectáculo. Primeiro gol do Celta, digo. E o Celta dominando, tal, tendo compás do partido, de repente, pois nun detalle de calidad, pois, por suposto, que os demais tamén xogan, do dianteiro rival, e veña, pois quedas con cara de parvo ali, e xa está. E logo, ainda por riba, pois, bueno, todo o que veu despois, pero... A min os goles, eu discrepo un pouco con vos, parecenme evitables. Creo que hai pouca tensión defensiva nesa xogada de Quique García. Creo que a defensa se confía, probablemente pola apariencia que ten Quique García, non? De non ser un xogador que a priori vaya a sacarse esa reviravolta, non? Ese corpeo que ten. Igual que algo de la ida, que tamén les pilló por sorpresa. Sí. Tamén foi unha xogada que vende un balón perdido en campo propio, non? Sí, bueno, pero quiso, Antón, dice que eres completar un partido tan brillante como fixo o Celta, tes que asumir ese riscos. Entón, un par de lances así vas ter, a capacidade que tes que ter é unha capacidade de replegamento e de contundencia que nese lance concreto tamén é verdade que, fixadevos que eu creo que de 100 partidos gañamos 98 xogando como outro día, iso vaya por deante. Quero dicir que o feito de recibir 2 goles nese tipo de xogadas creo que non é achacable, porque ti se queres propoñer, ti se queres ir para arriba, queres xogar un partido como que xogou o Celta outro día en Cornellá, tes que asumir riscos. E os riscos conlevan, pois, conceder de cando en vez. Bastante pouco concedeu o Celta, porque os goles do Español son os 2 únicos tiros a porta que fan prácticamente no partido. Quero dicir que o partido do Celta foi completísimo. Que sucede? Que nas 2 únicas ocasións, hai veces que isto sucede, pois encaixas os goles, quedas con cara de parvo, e logo sí que é valorable a reacción, non? Porque noutros anos, en partidos vos, un 2-1, túmbate. O Celta non, o Celta estivo a punto de gañar 2-3 o partido, porque tivo unha ocasión ao final nunha xogada de Mingueza que porque está lento, pero era unha ocasión boa. Por lo tanto, hai que rescatar primeiro o grandísimo partido, que creo que foi máis para un 4 ou un 5, sinceramente o digo obxectivamente, que para empatar. Creo que o empate, como ben dixeron moitísimo. Eu penso que o Español sabe o que é iso, polo que leo dos carreiros do Español. Por suposto. Eles estaban encantados co empate. Ese partido, saben que en condicións normais o terían perdido e ben perdido. Por lo tanto, creo que pouco que achacar o Celta, o partido foi fantástico, foi brillante. Creo que coa chegada coa irrupción de Miguel Román e con esa versatilidade que nos dá Fer López, temos unhas variantes que antes non tiñamos para xogar ofensivos e con un medio campo sólido de ter a pelota, que antes quizáis faltaba ese perfil. E realmente, bueno, o futuro é esperanzador, porque temos unha variante con Fer López me parece un luxazo, unha cousa increíble de xogador. Xa era bo cando se foi, pero creo que todavía mellor agora. E a verdade é que o Celta ten a personalidade agora con ese perfil que lle faltaba antes para poder mandar os partidos, incluso tamén fora de casa, non? A mí unha cousa que me gustou moito do Celta é que despois de adiantarse un 2 e que lle anulasen o gol e despois o Español dalle a volta o partido, quedan como 10 minutos máis ou menos máis o engadido, e o Celta, mesmo ata o engadido, continuou a tocar o balón con paciencia, tentando abrir polas bandas, tentando buscar opcións, sen voltarse tolo realmente, cando podería ter perdido o partido dun xeito totalmente injusto, pero fixo. Co silbido final descontentos. Co silbido final moi descontentos, que iso é significativo da ambición e do carácter do equipo. A verdade é que é moi salientable todo iso. Sí, eso é importante. Bueno, pois sí. No, que era unha boa mostra do traballo, no, que está a facer Claudio. Quero dicir, que o equipo estea con este ánimo e non contento, no, cun partido que, como xa dicimos antes, acabades de lembrar aquí, era un partido clarísimo para ter gañado 2-4 ou unha cousa así, sen problema ningún. Penso que, bueno, ese punto de descontento tamén é bo de cara a preparar os seguintes partidos, ¿no? Tamén esta vez notouse bastante que tivemos máis días do habitual para preparar o partido.
estábamos aí encadenando xogar partidos cada 3 días prácticamente en un último par de meses. Esta vez tivemos casi 8 para preparar ben e notouse. Tácticamente eso foi unha mellora e algo que diferenciou este partido de outras veces que competimos contra o Español, non? Pero é unha mágoa, porque realmente sí que penso que vamos, o Español estaba contentísimo co empate e case estiveron a piques de levar os 3 puntos, non? Que eso xa que tivera sido bastante injusto polo xogo desplegado, non? Pero bueno, está ben que teñan ese punto de enerxía para os seguintes partidos. Bueno, pues como foi un partido que realmente vai ser complicado pois dar as puntuacións, podemos meternos con iso porque tamén temos que comentar o partido que se ven en riba en Europa League dentro de simplemente, bueno, un par de días, non? Así que se queredes... 48 horas, sí. Imos coas 48 horas. 48 horas, efectivamente. Imos coas puntuacións e despois falamos do partido en Salónica. Non sei se hai alguén que quere comezar, se alguén que o ten claro. 5 puntos pro mellor, 3 por segundo e 1 pro terceiro. Bueno, voume tirar que senón voulle dar o punto a Borja, 3 puntos a Jutgla e 5 a Rueda, creo. É que gustoume moitísimo o partido de Javi. Pero sei que lle quero dar os puntos a estes 3 xogadores, pero no orde non me aclaro nada. Así que vou soltar. 3 para Jutgla e 5 para Rueda, ainda que podría ser doutro xeito, noutro orde diferente. Bueno, Jorge, por exemplo, que está xusto debaixo de... Debaixo, se sigues a orde das pantallas. Pois eu voulle dar 5 puntos a Miguel Román. Penso que tamén está cuadrando un partido tras de outro cunha solidez bastante importante. Solamente tivo unha perda de balón en todo o partido, pero actuou fantásticamente ben. Hai que salientar iso, ¿no? Que esa combinación que está claro de conseguir con Elifer, penso que vai dar moita circulación e moita solidez, ¿no? Esa parte central do campo. E Miguel está facendo, bueno, un partido detrás de outro bastante ben, non? E vou dar tamén os 3 puntos a Fer, porque creo que o partido que fixo é un partido para destacar outra vez. Aí no pivote manexouse moi ben, e deu pois tamén o pase, no primeiro gol. Tamén é verdade que o gol que se xenera, no que comentabas antes, Antón, que ven dunha perda nosa, foi el quen perdeu, pero tamén é verdade que se estás a propor, como decía Mon, pois isto te pode pasar, non? Pero creo que está tamén facendo partidos tremendos e que voltou de Inglaterra pois con unha forma física bastante máis potente que lle permite facer cousas, non? Eses 3 puntos pois tamén poden ser aí. E un puntiño máis o vou dar a Borja Iglesias, porque creo tamén que non era complicado estar aí, que anotou, que estivo aí. De feito, tamén penso que foi ele o que inicia a xogada do primeiro gol de Jutgla tamén. Unha descarga. Unha descarga súa, entón, bueno, está aí. Tamén tendo todo o campo na cabeza, é complexo estar aí. Tamén este punto último, pois, podería ter ido para Jutgla, porque tamén penso que hai que recoñecer que está a mellorar e que ten aí un compromiso, no, co clube, co ecosistema que non o tiveron, como xa comentamos, outros xogadores, pero tamén penso que é importante salientar que Borja siga a estar aí e que siga a estar facendo moi bo traballo. Se lo doy yo el punto a Jutgla, Jorge. Un punto para Jutgla, 3 para Sergio Carreira y 5 para Borja Iglesias. Moi ben, está apuntado para Fer. Non queres explayarte, Fer, en Sergio Carreira o así, alguén que non... Sergio Carreira, porque me parece que cada vez es más completo, o sea, ya no solo un lateral, o sea, es que ya se envalentona arriba, casi marca un golazo el otro día, contra el Español. Entonces, bueno, me parece que se está soltando de una manera increíble. Muy fiable en defensa también. Muy fiable en defensa también. Y Jutgla, por lo que decía Jorge ahora, ¿no? Porque ha vuelto a reaparecer. Es verdad que hace muy poquito falló en
en Belgrado una ocasión que fue tremenda, que era solamente poner el pie, pero bueno, por eso le doy este punto y no le doy, tampoco le voy a dar 3 ni 5. Y a Borja porque, qué decir, ¿no? Que va a adelantar a Yago en la pugna por el trofeo Zarra. O sea que al final está viviendo una segunda juventud con el Celta, Borja Iglesias. Os os mellores datos a este punto da Liga. Empatado coa 23-24, creo, co Betis. No, anterior, co Español, me parece. Vale. Creo que era co Betis, pero bueno. Co Betis, Da igual. sí, pero foi anterior, Da non igual. foi 95. Bueno, sí. Da Eu, igual. a ver, aprezo a vos sodes mellores persoas que a min, parto desa base. E aprezo Iso queda por sustanciar, pero bueno. Bueno, No nos coñeces tanto, Mo. Sí. pensé que ibas a dicir que iso quedaba clarísimo, Antón. No. Se queda por descontado. Pero aprezo o esforzo que tendes para levantar a moral de Jutla. Eu debería unirme. Que non está Pero salindo. eu non vin ese partidazo de Jutla. Vin o gol que o metería eu tamén, de empurrar. O demais, bueno, moita loita, moito tesón, pero realmente está, na miña opinión, moi lonxe do dianteiro que eu esperaba ver todavía. Entón, bueno, creo que Jutla, para min, que son unha malísima persoa para toda a base, para min non merece estar entre os 3 mellores. Creo que eu lle daría un punto a Miguel Román, porque creo que foi outra vez o que dicía Jorge, non? A engranaxe do equipo, un home que sempre se ofrece, que dá moitísimo equilibrio, que nas coberturas é tremendo a capacidade que ten para chegar á área ás disputas defensivas, moi completo. É unha mestura entre o bo que tiña Fran Beltrán e a capacidade que ten de chegar, de dar pases hacia adiante, realmente unha erupción como eu non lembro, e que hai que renovar, por certo. É un rapaz que non nos pase o que nos pasa sempre, porque o resto dos clubes están a mirar, o Celta é un equipo moi Por atractivo. suposto. Entón, Carreira. Dicía antes Fer de Sergio Carreira, con moito acerto tamén. Son xogadores que están no escaparate, que son xogadores que son fáciles de mercar agora mesmo no mercado, que son asequibles. Entón, un Carreira, un Javi Rueda, un Miguel Román, hai que sentarse xa con eles para edificar en riba deles, porque son proxectos, son rapaces moi novos, e son proxectos sobre os que edificar o Celta dos vindeiros 6-7 anos. Entón, iso é traballo para Garcés, traballo para Mourinho dende xa, pero dende xa mesmo, non? Claro, pero eso sempre cando esa sexa a filosofía que se quera aplicar, porque a min a veces se supón que sí. Sí, pero a veces logo escoitas a Garcés a decir cada cousa que o que ti pensas máis ben é que o contrario, non? Que temos aquí como un videiro para ver como colocamos a xente sacar cartos. Entón, claro, é unha mágoa. Claro, entendo. Temos para facer un proxecto de cara a 5 ou 6 anos, non? Pero para iso é o que te dis, hai que sentarse. Que dende ese punto de vista, Jorge, eu pregúntome, realmente había que vender a Fer López? Esa pregunta que queda, a ver, sobre todo a vista queda claro que a venta que se fixo foi por unha cantidade insuficiente. Quero dicir que se o Celta ten ambición, ten que aproveitar a oportunidade que se abre, esa ventana que se abre de oportunidade en xuño. Os Wolves están na Championship, os Wolves van ter problemas económicos. Os Wolves non teñen a Fer López como un activo válido. Nós temos un xogador que somos conscientes de que non imos ter unha oportunidade para firmar un xogador así e que queira estar no clube en ningures. É dicir, salvando as enormes distancias, que non o quero comparar, pero é unha situación parecida ao de Iago Aspas. É dicir, un xogador que realmente se non fora porque é celtista e porque é vigués, sería imposible pola calidade e pola capacidade que ten de xogo e pola xuventude que ten que estivese aquí. Polo tanto, o Celta, se ten ambición e se entra en Europa, debería sentarse diante dos Wolves e tratar de conseguirlo en propiedade. De todas maneiras, é dicir, poñer 20 kilos en riba da mesa e ver a oportunidade de repescalo. É devolver a pasta, simplemente devolver a pasta. Entón, porque, repito, é que o Celta non vai ter a oportunidade de ter un xogador así, porque é un xogador que se lleve diferencial, completamente diferencial. Por lo tanto, bueno, ese é outro debate, pero bueno, veremos que pasa en xuño. Polo menos negociar unha segunda cesión. Creo que iso sería xa unha fantástica nova. Pero bueno, estamos nos pinzas. Eu vexo, de todas maneiras, rapidísimo, si que miro unha diferencia no caso Aspas e no caso Fer,
que Fere que está a un excelso nivel agora mesmo e aínda lle quedan 3 meses de competición e se seguen os cantos de serea que van chegar de moitos clubes, quero dicir, aínda que os Wolves non o quixeran en propiedade, eu estou con Mon, estou contigo en que o Celta debería pelesar a súa reincorporación ou como a mínimo alongar esa cesión, que esa parece que é a intención do clube. Sí. Pero que unha vez vendido... A cesión sí que a día de hoxe vexo que é a única opción viable, porque a ver, está claro que os Wolves baixan sí ou sí, e que xa están pois liquidando prácticamente o que teñen, xa preparando iso, pero o problema é que, claro, se Fer segue a ter este nivel que estamos ando, as novias que poden chegar a final de ano a petar a porta dos Wolves poden ter pois unha billeteira bastante máis grande que a nosa. Sí, pero aí decide o xogador, Jorge. Entón, terá que saber Fer se quere repetir o erro de irse a un segunda fila británico para non xogar ou apostar esta vez sí e dicir non, temos que poñernos de acordo porque tanto o Celta como a min o futuro ten que ser da man. O que penso que o mellor agora o que chama non é un segunda fila, o mellor agora o que chama xa ten outro nome e outra posibilidade, o mellor con xente máis efectiva para xogar. É outra cousa. Para ser titular indiscutible como aquí, para darlle as chaves do clube, dun equipo de primeira división. Eso creo que non. Pois que decida él. Eso creo que non. É un xogador que ten que xogar. Pero él penso que tamén o tiña claro e aí tamén foron máis insistencias de outra xente, non tanto xogador, non? Entón, claro, penso que foi un erro xa o feito de telo vendido antes, non? Pero sí. Eu creo que o plantexamento é un xogador tremendamente novo, que ten 20 anos, Fer López. O plantexamento ten que ser madura no Celta. Tes 5 anos, 4 anos para madurar no Celta, para facerte futbolista diferencial no Celta, e cando teñas 24, que eres novísimo todavía, pega o salto xa consolidado, un salto consolidado, xogador consolidado, porque creo que a oportunidade é tremenda para o Celta e para Fer tamén para Fer, falo do xogador, porque é o sitio ideal onde crecer, pero se mira a él, que está encantado co xogo, co sistema, está mellorando cada partido, non perde balóns apenas. Quero dicir que a oportunidade do Celta ten que xogar aí a Barça. Conduce moi bien el balón. Claro, é tan importante Fer para o Celta como o Celta para Fer. Creo que aquí se xuntan as dúas cousas. Por lo tanto, todo o que sexa prolongar a relación contractual vai ir en favor. E creo que a contorna de Fer iso o sabe tamén. Entón, hai que explorar esa vía porque para o Celta é un perfil tremendo. É un luxazo ter un xogador así. Pero bueno, completo os puntos que nos temos. Un punto para Román e despois que? Un punto para Román, 3 precisamente para Fer López, polo que xa acabamos de dicir. E creo que é xusto recoñecer o partidazo de Javi Rueda neste partido que, ademais, ven a sumar uns últimos partidos nos que está sensacional. Dá unha profundidade na banda, unha plenitude física na que está tremenda. Creo que está a pulir o único defecto que tiña, que era ese último pase, xa co gol de los centros en Barcelona. Sí, pero bueno, xa o centro contra o Juglar, non un centro tan sinxelo como aquel de Borja Iglesias que houbo nun partido recente tamén que foi unha lástima contra a Real Sociedade, me parece. E bueno, é un xogador que está a deixar no banquiño, para min, con absoluta xustiza, a un Mingueza que parecía indiscutible, non? E que agora parece que Javi Rueda e Sergio Carrera se consolidan como laterais, e son laterais fantásticos, que creo que son laterais que están entre os seleccionables para De La Fuente. Por lo tanto, creo que aí o Celta ten que ser rápido, adiantarse e edificar en ribadeles, porque son xogadores cos que poder contar nun proxecto sólido daqui a 6-7 anos, non? Eu darei, non sei se son boa persoa ou non, pero eu tamén deixo a Juglar fora dos mellores, porque houve xogadores que, dende o meu punto de vista, obxectivamente, estiveron mellor. Penso que Juglar estivo moito mellor que o propio Juglar noutros partidos. Eso hai que aplaudilo e estar contento por iso, sobre todo contra ese mesmo. Por os problemas que son de índole psicolóxica, ademais, que non é simplemente un problema físico, non? De Juglar penso que coller confianza é moi importante, pero penso que non está Joaquín non entre os 3 mellores, porque eu lle daría un punto a Fer López, 3 a Carreira, e concordo con Mon sobre Rueda, penso que foi o mellor deste partido. É certo que Borja marcou ese gol final, puido ter marcado ese 1-2 que lle anularon, pero neste caso vou deixar a Borja fora, porque penso que estes outros tres foron mellores. Puntuación de Joaquín e despois falamos do Pau. Sí, rápidamente, pois hubo dar un punto a Javi Rueda, 3 puntos a Miguel Román e 5 a Fer López. Pero
É que a min o que estou vendo de Fer López estáme... O ano pasado, por suposto, deixou detalles, deixou mostras da súa calidade. Eu non vou retractar. En verán eu pensei que 20 millóns por Fer López parecíame sobrepagalo. E agora penso que foi unha ganga para o Wolves. Pero bueno, é que tamén o tipo foi ali en Wolves no último da Premier e non xogaba. E agora ten a chaves dun clube, toca todos os balóns e parece un futbolista top europeo, vamos, un xogador que decide ben, que ten calidade, que conduce, que dispara, que fai todo. É un xogador que ten capacidade para ser decisivo tanto na asistencia como no pase que precede a asistencia como no gol. No, se entende mal, aínda que cambies de adestrador e adestrador que collas novo non é o adestrador que che levou ali, se entende mal que calquera adestrador na Premier non vexa a capacidade e sacarlle uso a Fer López. Tamén eu creo que Fer estou de acordo, de que os vos da igual o contexto sempre, pero eu creo que a Fer López o que vexo este ano é que veu con ganas de redimirse, veu con ganas de todos os balóns pasan por mí, vou decidir eu, e o ano pasado era máis o Canteirán, que tal, que ten detalles, que este ano non, este ano normal porque levaba 4 partidos xogados, entón claro, este ano totalmente normal. Este ano veu coas ganas de demostrar a súa calidade e decir, non, este é o meu equipo, eu teño as chaves, eu teño o volante, o Celta de Vigo vai xogar o que eu diga. Está brillando. Foi simbólico que o primeiro partido que xoga foi aquel europeo que saes e aos 5 minutos te marcas ese golazo antolóxico como decir, mira, estou aquí para facer outras cousas distintas. Sí, son diferentes, eu son diferente. E o Galla que prosiga así. Entón, por eso quero premiar a Fer López. Eu creo que as cousas bonitas que poden pasar esta tempada, que pasan polo partido dos xoves, pois están nas botas de todos os xogadores, pero as botas que definen, as botas que poden decidir son as do número 8 del Celta. Pois o Celta visita Europa o 20 pico, non? Europa non xoga 8. Xogamos o 26. É certo. Sí. Bueno, o partido é o día 19, é dicir, este xoves, di aquí ás 11:45 dos Estados Unidos, quere dicir que ás 6:45 en Grecia e en Vigo tamén. E bueno, pois o Celta volta a xogar fronte ao PAOK, xa xogou fronte ao PAOK na fase regular desta Europa League e agora volta a toparse co PAOK neste playoff. En que sentidos pensades que este partido é diferente, ademais de que é parte dunha eliminatoria e non dunha liga? Que agardades? Que esperades? A ver, eu que o PAOK, claro, non xoga nunha liga de primeiro nivel, podíamos dicir, pero creo que está imbatido en Salónica en todas as competicións. Non sei se no ano natural 2025 ou mínimo na competición. Sí. En general, está imbatido en general, sí. A ver, bueno, temos a sorte de que na ida ten a Constante Elias de Baixa, que foi o que o fixo super ben no partido contra nós, mesmo se gañamos a partida. Creo que había... O chaval seguramente. Sí, creo que non ten moitísimos anos, debe ter 21, 22. Polo que acabo de mirar aquí tamén, está de Baixa, o seu medio centro con máis minutos. Tiene varias bajas. O cal está bastante ben. Eu creo que o Celta está tendo bastante sorte coas baixas rivais este ano e que siga. De feito, en teoría, o partido de ida debería ser máis complicado. Yo creo que va a ser complicado, Yo creo que va a ser complicado. Sí, eu non espero un partido doado, que fará un 3-1 o partido en Balaidos. Regalando un gol, sí, 3-1 regalando un gol. Igual, pero un regalo, pero vamos, con un lazo, vaya regalo, macho. Sí. No espero que se repita. O regalo non o sei. Espero que non se agasalle nada. Es un regalo de empanada gallega monumental, ese regalo. Bueno, o Lil compensou o regalo. Sí. Eu creo que vai xogar Vecino, non estou 100% seguro, pero parece que Sotelo está mancado ese oño. Veremos novidades no centro de campo. Qué raro, novedades con Claudio, no puede ser. Últimamente Román e Laix estaban sendo indiscutibles,
pero bueno, Pero sería lógico, ¿no? Que neste caso o vecino que aínda non xogou moitos minutos, pois podería estar, e tamén é un xogador que pode que a súa experiencia nestes encontros pois nos veña ben, non? Entón, sobre todo para o partido de ali, non? Eu espero, bueno, intentar pois non sei, pechar un pouquiño máis o partido, ver que se pode facer, vai ser complexo, porque realmente xogar ali non é moco de pavo, e non intentar, hai que estar mega concentrados, non ter esas baixadas de forma que a veces nos castigan en exceso, e intentar pues que todo quede pendente para o partido de volta, non? Que temos o partido en casa, que xa tivemos experiencia de xogar con tales na casa, bueno, pode ser unha eliminatoria que se poda eu non o vexo tan pouco probable como se foran outros equipos, non? Neste caso penso que un partido pode ser difícil, pero entre os dous partidos temos mellor plantel sobre a mesa neste momento. Sí, yo creo que sí. Sí. Eu espero imagino un partido similar ao de Estrela Vermella, que xogamos ali o último partido de fase, non? Ese estilo de xogo de equipo moi físico, moi presionante, moi pegañento, non? Sobre todo no primeiro tempo. Hai que aguantar eses primeiros 45 minutos que se van facer longos porque o campo aprieta, porque somos un equipo con pouca experiencia todavía neste tipo de cuestións. Partido para os Marcos Alonso, os Starfel, os xogadores un pouco máis de peso, non? Os Iago Aspas, tal vez, os Borja Iglesias, para contaxiar ese pozo, non? Porque vai ser un partido, ademais, a diferencia de outros partidos de Liga, que sempre tes a tranquilidade de que hai volta atrás, é dicir, que perder en Ludogorets, pois, bueno, foi un pau, pero houbo volta atrás, houbo maneira de remontar. Un mal día en Europa League en 16avos ou nas eliminatorias deixate prácticamente fora, non? Entón, ollo con cometer erros deste tipo, do que falaba Fer do partido de Liguilla, ou unha expulsión temprana, ou este tipo de cuestións. Porque aquí son decisivos, sí. Aquí son decisivos, efectivamente. Sí. Entón, ollo con esa falta de experiencia e tamén manexar os tempos do partido, non? Facelo longo, estar cando esteamos en bloque baixo con paciencia defendendo ben, que creo que é algo no que mellorou o Celta. O Celta o ano pasado só tiña unha versión, non? A versión que vimos en Cornellá, por exemplo, era o plan A, sí. E o único plan que tiña o Celta. Este ano o Celta ten unha doble capa, non? É capaz de esperar atrás, de estar en bloque baixo, de defender ben, de apretar, e logo, cos trocos ou con cambio do paradigma do plantexamento, pois poder ir a dominar ao rival, non? Entón, bueno, espero solidez, sobre todo solidez no partido, como si creo que demostrou solidez en Belgrado, non? E a partir de aí, o que dicía Jorge, non? Pois levar a eliminatoria a Balaídos, e en Balaídos, pois impoñer, creo que a nosa maior calidad de pesares de que é un rival que está en un gran momento en Grecia, que creo que está na final de Copa de Grecia, e que está pelexando por la Liga. Por lo tanto, cuidado, unha Liga menor, pero cuidado porque é un equipo en bo estado de formas a pesar da baixa de Constantelia, ¿no? Sí, estes equipos que son moi dominantes na súa liga, a equipos así que non están tan acostumbrados a dominar ou a manexar partidos de Europa, ás veces impón o seu ritmo. É importante, pois eso, ter no campo, sair cun 11 de xogadores que queran ter o balón, e que non desesperen, porque eu creo que os primeiros 20-25 minutos vai ser unha presión extrema ali en Tesalónica. Logo, físicamente, pois un equipo moi veterano, obviamente, pois non vou esperar, ou sería moi difícil de esperar unha presión intensa aos 90 minutos, pero eu creo que vai ser importante ter xogadores que queran o balón ao pé, que non lles tembren as pernas agora de sair co balón xogado e de calmar un pouco o ritmo do partido, que non sexa unha locura de centros consecutivos do Pau, que do público azuzando, 1-0, minuto 10, 2-0, minuto 25, unha cosa así, esa eliminatoria está medio perdida. Pero creo que é importante aguantar esa primeira embestida do Pau, que seguramente saia con todo, e a partir de aí poñer o noso ritmo de fútbol en unha mellor conducción e manexo da pelota que se asume un equipo de primeiro, bueno, dun equipo de primeiro nivel da Liga Española. Asúmese pois que terá máis calidade que un equipo grego. Pero bueno, eu vexo favorito o Celta, vexo favorito na eliminatoria o Celta, non claramente favorito, pero creo que en unhas condicións normais, pois o Celta, pois de 10 eliminatorias pasaría en
6. La clave es salir vivos de allí. Esa es la clave. Salir vivos de Sí, allí. por Sales supuesto, vivos de allí, por eres supuesto. favorito. Porque Se además, sabe se sabes con un 2, pues bueno, pues moito máis favorito, pero un empate non sería mal resultado, a verdade. porque Si además pierdes, que sea por 1. o partido Claro. o partido de liguinha, pois tampouco penso que sexa unha vara para medir moi ben, porque penso que o contexto é totalmente diferente e os dous equipos chegan en momentos diferentes tamén. Eu dicía a alguén en redes sociais outro día que pensaba que agora se analiza todo con lupa dun xeito exagerado ás veces, non? Pero neste partido penso que a análise ten que ser que os que teñen que xogar xoguen e os que teñen que xogar son aqueles que teñen ese punto de experiencia. Pero yo creo que aquel veces le falta a Celta, algunos de estos jugadores, ¿no? el Celta de la liguilla contra el PAOK era peor que Antón. No, Creo. sí, pero penso que Tamén el PAOK, Tamén el PAOK. penso que os Tamén dous o PAOK, equipos pero están en situacións diferentes, tanto o PAOK como o Celta, entón non quero dicir que o PAOK vai a xogar moitísimo mellor ou peor, pero penso que non vai ser a mesma situación porque o contexto pareceme Creo que foi o primeiro partido que gañamos en Balaídos, non? Do curso. Sí, Porque en Liga non gañáramos. Era a época dos empates 1-1 aí. Marcou de cabeza Aspas, ¿no? Marcou de cabeza Aspas, pode ser. En el 45, me parece. Sí, no minuto 45. Justo no descanso. Marcou de cabeza. Para min, creo que o PAOK é o típico equipo que na súa casa é fortísimo e logo mellor en Balaídos e fai un partido espantoso, pero o partido gusta moito ter a volta a Balaídos. Por eso Típico que equipo dices, grego. Claro, por eso digo yo que hay que salir vivos de allí. Si sales vivo de allí, tienes bastante hecho. É certo. E por eso é un día, como antes mencionabades, para ter a xente con algo máis de experiencia e de fortaleza, non? É un Por eso mesmo vecino pode ser que saia a partida, porque eu o decía único veterano iso, que vecino non tivo moitos minutos e o pouco que xogou outro día o fixo moi ben e pola súa envergadura e pola súa experiencia pode ser un engadido pois aos nomes que dicíades, non? Alonso, Aspas, Borja, temos que ter aí unha fortaleza para aguantar e para intentar pois rascar o máis posible. Pois tendo en conta iso que hai que sair vivos, imos coa porra, mas hai que sair vivos non só por pasar a eliminatoria, non só por iso, senón porque pois Martín vai estar no partido de volta, como estaredes tamén algúns de vos, e que sexa un partido no que o Celta teña posibilidades de clasificarse para a seguinte... Bueno, tamén che digo, se hai un 0-5 na ida e non ten emoción ningún partido de Balaídos, eu tamén comerme bocata de ladrillo, non? De feito, comezo coa porra, eu digo 0-2. 0-2. 0-2. Cuidado, 0-2, un pouco estilo Mon, non? Cando estás poseído, Antón. 2-5, Borja, Iglesias por que non, Iago Aspas. Pues yo digo 1-2. Dilluclá, hombre, Dilluclá, súbele a la moral. Confía. Podría. Yo digo 1-2. Fernando di un 2 e quen marca? Pues vamos a poner a Yuclá. Ahí está. Ojo. Y el Abdelagüe, que últimamente siempre lo digo, venga, alguna vez tiene que marcar. Muy bien. Ese non é os que teñen experiencia, pero quen sabe, ten velocidade, así que, bueno. Que máis? Máis resultados? Veña, un bueno. Hai que ser negativos para despois levarse as boas sorpresas. Es verdad. Claro. Eso é certo. Negativo un, vamos. Un coas túas mans. Ya. Relativamente, porque todo o mundo dá por feito a victoria, pero sí. Bueno. Calma. Gol de William, sempre digo, gol de William. Gol de William. Moi ben. Camiñando co balón, como sempre. La pena es que los goles fuera de casa ahora ya no valen el doble, pero bueno, esa es la pena. Sí. Bueno, a mí gustame eso. Iso cambiou. A mí me gusta eso, sí. Eu penso que eso a mí era gustame eso. O do valor doble dos goles. Eso tiña sentido cando dormías nun hostal de Birmingham, xeito e tal. Agora non ten sentido eso. Iso foi un bo cambio. Era algo que, por certo, xa facían en algunhas ligas hispanoamericanas. En México, por exemplo, xa facían iso nos play-off antes de que se convertera en algo normal. Agora, se tamén nos podemos cargar as prórrogas na seguinte reforma, eu tamén firmaba o eu tamén asinaba iso, Jorge. É que facemos repetición ou penaltis directamente?
Penalti directamente. Penalti. Así que repetición. Gol de oro, como nos anos 20. Moeda. Nada. Turquía, ¿no? España-Turquía. O Bambino, a Moeda. Non me imagino eu nunhas semifinais no minuto 90 co partido eu el disco, lárgome de Balaídos porque aí eso sería insoportable. Xogarnos unha final de Europa Liga a penaltis, non quero nin pensar, pero bueno. Bueno, falta Jorge, Mon e Joaquín para dar a porra deste partido. Eu vou ser o máis pesimista esta vez, 2-1. Derrota. 2-1. Derrota. Bueno. E quen marca polo Celta? Javi Rodríguez. Javi Rodríguez. Bueno, muy bien. Fíjate que yo hasta también lo firmo, el 2-1. Sí, no, yo no. Eu non o firmo, pero logo que se perder non o firmo. Que va partido empate. Sí. Simplemente o vaticina, pero non o así. Iso é. Sí. Jorge, Joaquín. Dai, Jorge. Veña, pois eu vou como sempre. Eu quero unha noite grande en Europa. Quero... No, voy. Que conste que voy a decir 0-2, pero bueno, como xa temos 0-2, non hai problema. Un 2, imos ir, no, un 3. Un 3. Imos repetir o mesmo resultado de Balaídos. Vila Park. Noite máxica, en Tesalónica. Noite máxica, totalmente. E quen marca, Jorge? Marcan Borja, Aspas y Fer. Estaría bien un resultado así porque así luego rotamos ese partido de Borja que sea un trámite, pues vamos sería un magnífico con Duclá, con todos estos, ¿no? Con Burcio, con Antañón. Estaría bien. Joaquín. Pues se puede decir 2-2. 2-2. 2-2, sí. Goles de Iago Aspas, Brian Trapane, digo... Cabeza, Joaquín. Exacto. Iago Aspas e Hugo Álvarez. Hugo Álvarez. Muy bien. Bueno. ¿Qué opinas, Mon, de la salida de Fran Beltrán? Que esto te lo quería preguntar. Sí, ya que Mon no pasó por Beltranistas aquí. Beltranistas Club. Bueno, a mí dame pena, sobre todo porque unha saída dun xogador que creo que por lo menos se lle podía ter sacado diñeiro, que eu non me imagino Celta sendo capaz de mercar un xogador como Fran Beltrán por 150.000 euros. Entón é o que me dá rabia, ¿no? Porque realmente é que parecemos os tontos do mercado sempre. Sí. Claro, vai pasar con Mingueza no verán. A mí Mingueza non me gusta, é un xogador que creo que está sobrevalorado, pero claro, o Celta como club profesional debería ter determinados mecanismos para sacarlle rendemento aos seus activos, ¿no? Porque realmente sempre dentro malo, é verdade que amortizou do abondo a cuantía. Pero non estou de acordo. É un xogador que custou 8 millóns. Pasa que aquí non estamos a valorar o risco que corre o clube cando contrata un xogador de 19 anos por 8 millóns. E que o Celta corre un risco que, claro, agora vendo que saiu ben... Pero que non tivo unha progresión acorde tampouco. Quero dicir, esperábase un nivel aínda maior de Fran nese intre, non? Eu non. Eu, dende logo, non. Eu tampouco. Non esperaba. O que pasa que creo que un xogador que co paso do tempo, polas características que ten, infravalorouse a súa aportación no Celta, o seu rendemento no Celta. Creo que é o típico xogador de traballo gris, de traballo oscuro, que a xente, entre comillas, abúrrense deste tipo de xogadores, non? E que logo, en equipos novos como Girona, pois ven, claro, como non están acostumados a este perfil, ven todas as capacidades que ten, ven todo o que aporta nun equipo. Sobre todo tamén porque foi, digamos, tamén un pouco mártir do sistema, porque Fran Beltrán chegou para xogar prácticamente el só de pivote, se vos lembrades, con Antonio Mohamed, xogaba xusto por diante da defensa, e aí salíase completamente. Logo, cando con partido doble pivote, evolucionou. Xa no partido contra o Atlético de Madrid foi unha barbaridade de futbolista. Es que foi un futbolista de rendimiento inmediato. Claro, a xente en redes sociais di, que se quería ir, perfecto. Pero se quere ir, ti tes, como clube, que intentar renovar o xogador e logo intentar traspasalo por unha cantidade acorde ao seu valor no mercado. Todos coincidimos aquí, seguro, en que Fran Beltrán será mellor, peor, a un lle gustará máis, outro menos. Pero todos coincidimos aquí que o valor de mercado de Fran Beltrán non son 150.000 euros. Eso es un regalo. Eso está claro. Polo menos sacar 6, 7 millóns un xogador de 26 anos
que ten 300 partidos de experiencia. Para o Girona é unha operación brutal. Brutal. Es que ás veces non se entende moi É unha ben operación, que dende a tradición deportiva ás veces se argumenta, ¿no? Que o importante son os cartos e vender e ter tal, e logo pasan estas cousas, ¿no? De que deixas marchar xogadores prácticamente gratis. Sabes o que pasa? Fixemos, eu ao mellor estou facendo abogado do diablo, pero fixemos o contrario con Álvaro Núñez, non? Quero dicir, tampouco teño por panoliso a Elche. É verdade que pagamos máis que eses 150.000, pero era unha das relacións na Liga. Claro. Pero Martín, cun matiz, sen ser soberbio con respecto ao Elche. Non é o mesmo ser un xogador do Elche e fichar polo Celta que ser un xogador do Celta e fichar polo Girona. Certo. Aí o Celta ten que facer valer o seu peso, que ten un peso, caramba. O Celta é o 10º equipo de primeira división. O 10º na clasificación histórica. Eu non me imagino a un equipo como a Real Sociedade, como Español, como Sevilla, como Betis, como Valencia, facer este tipo. Bueno, o Valencia ou o Sevilla porque están na crise na que están. Sí. Pero a min o que me fastidia é ser sempre o club paria neste tipo de cuestións, non? Se Fran Beltrán se quere ir, perfecto. Pero creo que o Celta é exixible que teña unha planificación axeitada, non digo para sacar unha millonada por Beltrán, pero dende logo non para regalalo como se regalou. Claro, pero sí, eu penso que, a ver, quere irse e saiu agora, se fiz favor, sí, pero tamén penso que porque o clube non fixo esforzo ningún para renovalo. Non confiaban en él. En Xaneiro xa estaba o problema sin solución. O problema é que anticiparse a isto. Exacto. Non chegar a Xaneiro con un pero xogador... Eu lembro mesmo, en setembro xa falamos cando comenzou a Liga que era importante falar con Beltrán e o mesmo Garcés dixo que, bueno, que aí estaban e foi Beltrán o que dixo que había que falar. Entón, claro, cando xa en setembro tino amosas moito interese en facer eso... Non, moito. Claro, pero es que Beltrán en una rueda de prensa en la Europa League hace poco, cuando salió a hablar, dijo que no habían hablado con él y ya llevábamos meses de temporada, con lo cual ya está todo dicho. O sea, Beltrán no miente, no creo que mienta Beltrán. Bueno, tampoco sabemos todo, pero bueno. A ver, es que o único que... No contactaron con él. É o único que... Non sei se estáis de acordo conmigo, pero eu o que voto de menos con perspectiva podemos facer un especial en verán cando non teñamos nada de que falar e tal de Beltrán ou do Celta dos últimos 5 ou 6 anos é que nunca, para mí, por exemplo, foi un xogador que prometía moito, a mí ilusionoume moito, pero logo, claro, logo veu Lobotka e Lobotka estaremos de acordo que é un xogador dun nivel superior. Foi de máis a menos, Lobotka, foi de máis a menos. Sí, pero bueno, pero é campeón da Serie A como Napoli e fixo unha carreira espectacular logo. Logo eu cando máis me pensaba que Beltrán podía ser importante, veu Renato Tapia e quitou o sitio Renato Tapia, que a min quedoume... Bueno, moitos partidos con... Beltrán foi xogador titular ata este ano. Contou de titular... Xogou 30 partidos esta temporada, eso é certo, sí. Non sei, tampouco con... Sí, es que nunca me pareceu... Quero decir que boteu, eu esperaba de Beltrán eso que o mellor vexo agora en Miguel Román de ser máis determinante de cara adiante, aunque non é o mesmo tipo de xogador, xa o sei, pero faltoume un pouco de progresión en Fran Beltrán, aí coincido con Martín, que eu esperaba unha progresión no seu xogo que non vin, por exemplo, veu un Lobotka ven un pouco máis de nivel, ou bastante máis nivel, Renato Tapia, pois turnábanse para xogar e tal, pero bueno, que é un xogador histórico e que eu creo que o problema é chegar a este mercado sen renovalo e sen poder sacar ningún tipo de rédito económico nem nada. Agora, o clube non quería renovar a Beltrán. Un tipo con 19 anos que se planta nun clube alleo entra no top 3, creo que dos xogadores que máis partidos disputaron en primeira división cun clube de tanta solera como Celta é por algo. Iso non se regala. Con diferentes adestradores, que por aquí pasaron uns cantos, non é que fora un capricho do entrenador, non é o Miguel Ángel Nadal para Clemente, nin nada disto. É un xogador que xogou con entrenadores, con adestradores de perfis moi diferentes. Dende Mohamed ata Óscar García Junyent, pasando por Berizzo, con Giraldez, quero dicir, Coudet, con adestradores moi diferentes. Entón,
creo que iso non vale 150.000 euros. Podo entender que o Celta diga, bueno, non podemos facer tapón, porque isto tamén é certo, hai que recoñecelo, que hai unha canteira detrás que está facendo as cousas maravillosamente ben. Hai xogadores como Hugo Burcio, como Antañón, incluso como Mateo Sobral no xuvenil, que se está saindo, e o Celta ten que planificar neste sentido, pero caramba, precisamente a vantaxe de ter iso é poder sacar plusvalías por xogadores que no mercado teñen un valor. Se ti tes xogadores que no mercado teñen un valor e non lle sacas plusvalías, imos estar sacando xogadores e sendo escaparate para ao final non ter a plusvalía que deberíamos ter. Entón, a miña crítica non é tanto non renovar a Beltrán, senón non ter a audacia suficiente para poder ter vendido a Beltrán por un precio de mercado. Non digo pegar un pelotazo, senón un precio de mercado. Teño a sensación de que o Celta vende a Fer López por 17 millóns, cando é un xogador que me parece que vale 40, que vende a Fran Beltrán por 150.000 euros, cando é un xogador que polo menos debe valer 5 ou 6 millóns no mercado, e que logo paga 6 millóns por un Carles Pérez ou por un Unai Núñez que tes que estar pagando ata a xubilación. Claro. Entón, É que o caso de Beltrán, Beltrán, menos ese tipo de cuestións. o caso de Beltrán é o caso dun xogador que sí que se aproveitou, pero non se vendeu ben cando chegou o Intre de vendelo, evidentemente. Polas razóns que sexan. Non entro agora niso, porque xa falamos diso noutras ocasións. E, bueno, de feito, penso que queda clara a opinión de moitos de nós, incluído Mon, sobre Fran Beltrán, e para non chegar ás 2 horas, e porque ademais teño que ir a unha xuntanza aquí na universidade dentro de 10 minutos, pois pechamos con algún comentario sobre o partido fronte ao Mallorca e sobre todo coa porra para ese partido. Pensades que o partido entre semana vai pasar factura para ese encontro do domingo fronte ao Mallorca na casa ou non? El Celta está llevando bastante bien lo de que no afecte Europa a la Liga, ¿eh? Mucho mejor de lo que yo pensaba, ¿eh? O sea, no se está cayendo en la Liga por culpa de la Europa League. O sea, eso es una muy buena noticia, porque yo de primeras pensé que podía afectarle. Con lo cual, el partido de Mallorca, bueno, pues yo lo veo factible, lo veo ganable. Ya te adelanto la porra, 2-1. 2-1, di Fernando, 2-1. ¿Quién marca en este caso? El Abdelawi, doblete del Abdelawi, venga. Voy a acertar, en algún momento voy a acertar, es como Jorge, es como Jorge cuando dice resultados así, ¿sabes? 4-0, 1-3. Tengo mucha confianza en el Abdelawi. Sí. A ver se na televisión, por certo, son un pouco máis rigurosos. Polo feito de apellidarse el Abdelawi non din que é marroquí, porque non o é. Non por unha cuestión, senón porque é noruegués. Así como unha persoa que se apellida Goicoechea pode ser galego, un tipo que se apellida el Abdelawi pode ser noruegués. Entón, me parece sangrante que esteamos no século XXI caendo neste tipo de erros. Pero bueno. Sí, xoga por Marruecos. Teño que decir que xoga con Marruecos. Pero é noruegués, así como Lamine Yamal é español, el Abdelawi noruegués tamén. Claro, eu son estadounidense, entón claro, é certo que neste caso, no, é certo que neste caso por aquí adoitan dicir xogador noruegués de procedencia marroquí, ¿no? Pero bueno, xa hai moito dicir, non? Chega con dicir que noruegués xa está, non? Non hai por que dar tanta información, pero estou de acordo, teño escoitado iso. Pero la procedencia es el padre, no es él. Bueno, claro, efectivamente. Claro. Está. Claro, con un que nace en Chapela, non sería de Chapela, pero de procedencia vasca. Non sería, porque se apellía Pérez. Se nace en Chapela, pero de procedencia vasca. Claro, parece que se apellía el Abdelawi ou Ivanovic, hai que aclarar a procedencia. E creo que a estas alturas, a min, igual é unha manía de bello. Pero a mí no es preciso. Es cuestión de informarse, o sea, nada más. Es informarse o no informarse. Bueno, Ferdi Dawson. Correcto. Decían por lo chat tamén, tocando este tema, ¿no?, de procedencias tal, que cuidado con Ilaix e con Jonselat por o Ramadán e tal. Bueno, Benzema, quero decir que Benzema os mellores partidos da súa carreira os fixo Ramadán, o sea que tampouco. A ver, é verdade que Ilaix non é nada como lembrome que baixara Ilaix, lembrome que a temporada pasada baixara un pouco o nivel, pero bueno, sí, a causalidade é outra cousa, o sea, sí. É o normal. O sea, hai que se aclare. Agora din que o ayuno intermitente tan bo e agora non hai que se aclare aquí. Eu só digo que a Benzema viña ben.
A performance é difícil, eu era profe en Francia e claro, a maioría dos rapaces, os pobres, clases de 9 a 7 da tarde, a última hora se estaban reventadiños. Pero Sí, bueno. Claro. Bueno, imos coa porra do Mallorca e empezamos con iso. Ferdi 2-1, 2 goles de Jones o noruegués. Del marroquí. Máis. ¿Quién va? Eu digo 5-2. Ole, toma. Espectacular, espectacular. 7 goles en Balaídos, perfecto. 5-2. É que Reconciliándonos coa volta do fútbol de toque gracias a Fer López. 5-2. Cantos marca Jutla? un resultado, digo, pode ser un resultado dos anos 70 ou un resultado inglés, que tamén pode ser. Sí, o do Celta de Víctor Fernández, ese tipo, sí. Quen marca esos 5 goles? 2 de Williot Swedberg, un de Iago Aspas, a ver, un random, un de Starfel, de cabeza, un de Mafeo en propia porta. Ay. Repartidinho. Antón, se Mafeo marca en propia porta, dalle 2 puntos a Mono. Sí, Pensé que me ibas a decir, non sei, unha botella de champán ou algo, 2 puntos. Bueno, vale. Eso entre vos. Teño unha botella de champán no frigorífico, así que gardo para cando veñas a Jackson. Eu digo 1-1. Eu digo 1-1. Que original, Antón, que original. Eu digo 1-1 e gol de Vecino. De Borja Iglesias, para amarrar más aún. Ahí va, amarrate ahí. Gol de Vecino, 1-1. Pero no de Atilano, ¿no? No de Atilano, que ese era tamén bo xogador. Atilano Vecino Escuadra, menuda leyenda, Atilano Vecino Escuadra, sí, señor. Sí. Vecino Escuadra no sabía. Sí, señor. Por donde marcaba algunos dos goles. Jorge. La única escuadra que ha tenido en su vida, el segundo apellido. Sí, efectivamente. Joaquín, restan para rematar o programa. Pois eu vou seguir aboado ao 3-0 nesta vez. Penso que imos ter outra. Espectacular. Unha actuación boa de Radu, deixando aí unha clean sheet outra vez, e imos gañar 3-0. 3-0. E que marca? Pois marca 2 de Fer López e 1 de Abdelawi. Moi ben. Perfecto. Martín, Joaquín. Vou dicir 3-1. Gol de Jutla, veña, que... Peña, Ferran, vamos. No, 0% confianza, 100% fe. 3-1. Hugo Álvarez, Jutla, veña, de Iago Aspas, que esa fai tempo que non molla na liga. Supongo que será suplente. Se chegas a decir Sotelo o Álvarez de Jutglas, o renacimiento, vamos, eso es histórico. Vamos. Sotelo está mancado. Sotelo que anda mancadito, sí. Sotelo... Sí. Joaquín. Parece totalmente imposible que Vedat Muriqui non marque neste partido. É imposible que non marque. É que vai marcar seguro. Pero le va casi 20 goles. Creo que le va... Si algo así, ¿no? No sé, dame igual. Vamos, é por facer auto contragazo, pero que é imposible que non marque. Por certo, a punto rápido do Mallorca, o chaval Jan Virgili é boísimo. O chaval que xoga pola esquerda, tal. Boísimo. Vamos, Víctor Muñoz dos Asuna son dous xogadorazos brutais, de así de media tabla. Cañóns pola banda, sí. Pois eu vou decir, porque é imposible que Muriqui non marque, vou decir 3-1 gaña Celta. 3-1 tamén, e quen marca? Pois marcan os nórdicos Swedberg e Jones, o terceiro Borja. Podría ser Starfel. Pues Starfel, así xa era triplete, ¿no? Starfel xa gastou todos os goles da temporada contra o Lille. Noite vikinga, sí. Bueno, pois temos os resultados tanto para o Pau como para o Mallorca. Con isto, son as 2:55 aquí, xa as 9:55 en Vigo. Sempre un placer ter varios convidados, o sexteto completo neste Bar Celeste en directo. Damos as gracias a Mon, que por fin puido pasar, e isto dicía en serio, Mon, había xente que dicía, onde está Mon, cando vai aparecer? Pois aquí está Mon, grazas por vir, e cando poidas polas cuestións laborais e tal, tes o micro sempre aberto, amigo Mon.
Tes que alimentar os rumores, Antón, para facer clickbait, creo que está de moda. Claro. Que rifamos ou que estaba sancionado, unha cousa así de salseo que lle gusta a xente. Para gañar. Cosas que non falta marketing. estamos de acordo, efectivamente. Claro, Está nos falta cancelado. marketing de Telecinco, destas cadenas así sensacionalistas, que é o que vende Está agora. na neveira, A próxima vez construímos un relato aí pola Invitado sorpresa, líos sentimentais. Eso é. Facemos unha ficción aí para gañar clickbait. Nada, un placer. Eu encantado de estar aquí, a ver se cando volvamos pois temos boas novas tamén, que creo que para estar satisfeitos da tempada. Eu estou moi de acordo. Grazas tamén, Joaquín, por estar aí unha semana máis e unha aperta dende Tennessee para Suecia. Unha aperta a todos. O próximo día decimos que Mon viaxou a Argentina a buscar unha saída a Cervi. Veña. Se o consigo, Antón, me das 2 puntos tamén, eh? No, se o consigues, pasas ti a presentar o programa xa. Jorge, unha semana máis, como sempre, moitas grazas e que todo siga de maravilla polo Cubi. Gracias a vos. Sí, espero que xa voltamos mañá despois deste parón breve polo entroido. E a ver se a próxima vez que falemos pues podemos falar de 2 bons resultados de 2 bons partidos do Celta. E tamén é un placer ter por aquí a Martín cando tenga a posibilidade de pasar, ás veces dende Galiza e ás veces dende Madrid. Sí, a ver que nos depara esta visita a Balaídos a semana que ven. Nada, un placer por invitarme. Ánimo coa xuntanza, que os mestres traballan moito máis do que parece. Está un pouco visibilizado, pero entre xuntanzas, preparar exame, reunións, é moito curro. E ás veces que digo nada. tamén facendo xuntanzas que non sirven para nada, absolutamente, pero bueno. Sí, a reunitis famosa. As máis das veces, Antón. As máis das veces, efectivamente. A famosa frase de podría ser un mail. Sí, completamente. Pues nada, un placer e ata a próxima. Ata a vindeira, e Fernando, grazas sempre por estar aí, cofundador do bar, bo amigo, e ademais, tes que dicirnos onde podemos escoitar o Bar Celeste. Pues un placer estar con todos vosotros y bueno, pues el Bar Celeste se puede escuchar en YouTube, en Spotify, en iVoox también y bueno, también se puede ver alguna cosilla en Instagram y desde ahí enlazarse con Spotify. Así que bueno, varias opciones, así que nos pueden encontrar en casi cualquier parte y buscándonos en Google seguramente también aparezca algo nuestro, que ya son muchas temporadas con este bar que funciona mucho mejor que el otro bar de campo. Sobre todo cando dixen algúns que non saben como facelo ben ou non queren facelo ben ou cousas así. Bueno, teño aquí o banderín do Celta e con isto deixo o balón a botar e vos berrades dende onde estedes aí está tamén Joaquín, o ala Celta. Preparados? Vamos. Porque ademais hai que facelo ben porque son 2 partidos importantes. E o primeiro chega en 2 días. Como sempre, o de sempre. ¡Hala!